Segundo punto, 54-58, expediente 921/2026, dar conta do período medio de pago, primeiro trimestre de 2026. Sí. Terceiro punto, 54-59, expediente 1061/2026, alegacións, bueno, aquí... Ou ben da acción de contas, se queres da acción de contas, ou non manifestación do pleno a propósito das alegacións formuladas. Sí, vamos a ver, o punto son as alegacións ao anteproxecto do Real Decreto polo que se modifica o Regulamento Xeral de Costas e as alegacións marisqueo e acuicultura anteproxecto do Real Decreto polo que se modifica o Regulamento Xeral de Costas. Como terminou o período antes de que se formalizou o pleno, se presentaron o que foi as alegacións e para dar conta ao pleno as alegacións que se, en este caso, que se propuxeron e que se presentaron. Sí? Sí, a respecto, bueno, de todo, boa tarde. Bueno, nos, a respecto destas alegacións, queríamos saber primeiro se tamén se tiñan asesoradas co sector, porque son as alegacións. Primeiro é importante que vostede me conteste esta pregunta antes de seguir coa miña intervención. Sí, están consensuadas co sector. Hubo máis, me refiro, en distintos concellos que temos zona de costa, creo que concellos, non sei, na Arousa, Illa e demais, van un pouco, todos un pouco van polo mesmo camiño que presentamos. Ben, a respecto das alegacións, decir que estamos de acordo, que imos a votar a favor, que nos... Sí, podemos votarlos. Sí. Pero, bueno, vou terminar a miña intervención e motivar porque votamos a favor. Entendemos que entendemos e sempre defendemos dende o BNG que a costa galega ten unhas peculiaridades, o noso sector ten unhas peculiaridades e que, obviamente, cada vez que se pon en marcha calquer decreto ou calquer regulamento que teña que ver coa costa galega, pois que ten que responder ás peculiaridades da mesma. Por iso vamos a votar a favor destas alegacións. Sí, nós estamos de acordo, nada que decir. Bueno, non sei se explicar un pouco, non? En vista do gran impacto que supuxo o anteproxecto presentado de Real Decreto polo que se modifica ou se tenta modificar o Regulamento Xeral de Costas, pois presentamos estas alegacións que supoñen unhas alegacións porque van contra a nosa xente do mar, non? E ao día seguinte voltamos presentar outras máis, pois o que son dúas, pois considerando que a acuicultura e o marisqueo deben estar excluídos da Directiva Europea de servicios que serve para xustificar esta modificación, non? Perdón, un exceso na aplicación da normativa europea cun referente claro que temos precedente na legislación italiana, non? Por eso, de xeito máis importante aínda, pola enorme relevancia social, económica e ambiental que en Poio ten o marisqueo e a acuicultura, que supón aplicar este novo réxime instaurado por esta modificación suporía a destrucción do emprego e un gran prexuízo para a nosa ría e o modo de vida da nosa xente do mar. Por eso presentamos estas alegacións que traemos a ratificación. Moi ben, votamos logo as alegacións. Votos a favor? Nani. Punto 4, 5460, expediente 898/2026, proposta de modificación da ordenanza fiscal reguladora da tasa por expedición de documentos administrativos. Sí, a proposta xa foi ratificada pola Comisión de Facenda. Sí. Aí existía unha das, en este caso, que unha das do que son na ordenanza que non se recollía, que era o grupo B,
para as plazas do Grupo B e o que se fai é que o PP se incorpora. Mejor este para allá. Ese para ellos. No, sí. Intervencións no punto... Nada, simplemente en esta intervención decir que imos a votar a favor, igual que fixemos na comisión. Sí, vamos a votar a favor neste punto. Ben, votos a favor, de forma unánime. Vale. Punto 5. Expediente 700/2026, concertación, operación de préstamo 2026. Sí, proposta que tamén foi dictaminada pola Comisión de Facenda. Ben, por parte en este caso do equipo do Goberno do Concello de Pollo, pois traemos esta operación de crédito, é dicir, non é en este caso un feito que se trae de forma voluntaria, xo fixemos ano pasado, sino que é unha alternativa ao feito de non ter o Goberno do Estado presuposto, e de alguna maneira o que buscamos é unha alternativa para poder facer inversións e non ter que ter demandas dos veciños de alguna maneira paralizadas. Por parte do equipo de Goberno, é dicir, queremos recordar que desde a nosa chegada ao Goberno o compromiso que tiñamos se sigue marcando, que era a baixada de débeda deste Concello. Ademais diso, baixamos os impostos, se manteñen as inversións, e iso é un pouco o que nos estamos buscando, que é darlle resposta aos veciños. Hai que recordar que por parte do Concello de Pollo, perfectamente esta cantidade que nesta operación de crédito que se ten realmente, por dar os datos, é dicir, o Concello ten en fondos líquidos a data de hoxe 4.070.000 euros, o remanente de tesorería de 2025 foi preto de 300.000 euros, o aforro neto de 2025 son de 937.000 euros, e en este caso pois entendemos que ten a capacidade económica suficiente e que non tiña esa necesidade de facer esta operación de crédito. Que sucede? Como xa nos sucedeu no ano anterior, e parece que é un modelo que tamén están probando outros concellos, o feito de que os concellos con débeda, repito, con débeda que nós cando chegamos aquí era unha débeda viva preto de 8 millóns de euros, era o que había cos bancos, non é que sexa unha débeda real nosa, sino que foi unha débeda coa que nós temos que, de alguna maneira, convivir e buscar a forma de xestionar. Pois o que di a día de hoxe, e polo que nos anuncia o Goberno que non vamos a ter presupostos unha vez máis, é dicir, no noso Concello, desde a nosa chegada ao Goberno, se aprobaron anualmente os presupostos no mes de decembro, algo que parece moi fácil, pero que parece que nas outras administracións non é algo tan doado. Logo, nós o que buscamos é eso, é dicir, buscar unha alternativa, buscar fórmulas para que os compromisos que nós temos e que nós queremos levar a cabo, e sobre todo o que queremos é dar resposta a esa demanda de todos os veciños, pois entendemos que esta fórmula é a idónea e sobre todo que é unha fórmula que, repito, que está totalmente controlada, donde nos demostramos xa en anos anteriores que independentemente do que pedimos, despois amortizamos moito máis do que se chegou a pedir, e iso dá o resultado de que a día de hoxe a débeda deste Concello é moito inferior a que cando nos chegamos aquí. Logo, nos entendemos que, por outro lado, estamos cumplindo o noso programa electoral, que era esa baixada de impostos. Se baixaron os vados, se baixaron as viñetas dos vehículos, se baixaron o IBI. Neste próximo recibo os veciños terán esa baixada ao 0,47 ou 0,43. Mantemos o nivel de inversión e, sobre todo, estamos traballando con inversións históricas para o noso Concello. Por parte do equipo de Goberno, entendemos que as actuacións que se van a facer son necesarias, van a mellorar, sobre todo, a calidade de vida de toda a veciñanza, e por eso apostamos por traer unha alternativa e traer esta operación de crédito ao Concello para dar resposta, solucións, e, bueno, podemos ver que a alternativa ao que todos nos traemos podía ser o no de bomberos. É dicir, o no de bomberos é un exemplo claro da importancia que ten ter presupostos nunha administración.
Mentre non teñamos presupostos no Estado, é imposible que se retome as actuacións como no de bombeiros e así leva paralizada pois xa máis de un ano, casi 2, e eso ao final non beneficia os veciños nos de Pollo en particular, que é os que temos que defender os seus intereses. Por eso nos, desde o equipo de goberno, o que apostamos é por defender os intereses e mellorar a calidade de vida de toda a veciñanza de Pollo. Ten a palabra a portavoz do BNG. Ben, grazas. A respecto deste crédito, desta solicitude de crédito bancario que vostede trae hoxe aquí, aí hai varias cuestións que queremos reseñar. O primeiro, facéndome coas palabras que aquí dixo que vostede estaba seguindo o modelo de outros concellos. Non, ao revés, que outros concellos seguían o noso modelo. É un pouco mesmo o fío do que vou a decir. Vostede di que outros concellos van a seguir o seu modelo. Porque se ten o modelo que van a seguir outros concellos é bater o récord en pedir préstamos bancarios porque en 3 anos vai vostede polo 5º crédito. Entendo que vostede ese é o modelo que quere mostrar. Hai cuestións que tamén debería de describir, e vostede non di na súa intervención, o total do préstamo van a ser 487.821,11. Concretamente é o que vostede vai a pedir. Dos cales, 125.000 euros son para pagar facturas en crédito. Se vostede ten facturas sen crédito, se supón que vostede non tivo previsión a hora de realizar ese gasto ou que realizou ese gasto sen ter os cartos necesarios para facelo. Por iso hoxe ten que pedir este préstamo. Se vostede presume de que ten un concello con superávit, se ten un concello perfectamente saneado, non entendemos porque vostede ten que recurrir outra vez a pedir outro préstamo, que o que fai o préstamo é seguir endebedando a calidade e o futuro dos nosos veciños de Pollo. Gobernar non é financiar préstamos, gobernar é xestionar, e o que está facendo vostede é financiar este concello, financiar a política económica deste concello e, para xustificalo, pretende botarlle a culpa ao goberno do Estado. Se o goberno do Estado non lle permite a vostede usar o remanente, será porque hai un ministro do Partido Popular que levou a cabo unha lei que igual era o que tiña que empezar a protestar por iso, ou protestar naquel momento, que é o que fai que vostede hoxe non poida facer uso de ese remanente. Que ten a culpa diso? O Partido Popular. Pero vostede lanza balóns fora e di, non, eu teño que pedir crédito porque a culpa é do Estado. Será que a culpa é que vostede non ten previsión a hora de realizar os gastos? Será que vostede prometeu unha política económica que vostede non está cumplindo? Será que foi incoherente cando estaba na oposición porque decía que viña aquí, que iba a sanear o concello, que iba a cambiar a política económica e resulta que o dato que temos é que 5 préstamos leva vostede 3 anos gobernando. É probable que antes de que acabe este mandato vostede teña que pedir outro préstamo máis. Entón, dende logo, iso non é significativo de ter unha boa saúde económica. Nos entendemos que a xente que realiza un traballo e executa o traballo, empresas locales ou non locales teñen que cobrar, pero, como yo dixe no anterior pleno, non estamos de acordo coa súa xestión económica e non estamos de acordo con que o Concello teña que volver a pedir outro préstamo. Mais nada, continúo na seguinte intervención. Gracias. Por que non deixa aquí o micrófono que ten dous do calado aquí? Pero o cable dá, pero deixalo aquí dá. Sí, pero non dá. Vale. Este se pode poner. Pero si deja ese micro ahí, ya está perfecto. Vale, en fin. Hai un relato que di o alcalde, que é o relato maravilloso, ao que nos están acostumados, pero a realidade é que se pide, xa van 5 créditos, eu entendo que este é o 6º, e se está pedindo un crédito para exceso de obra, é dicir, para suplementar
excesos de obras que están en marcha e logo para pagar facturas que teñen reparo de intervención por valor de 125.000 euros. É dicir, non se piden créditos para investimentos, sino para tapar buratos e para xestión. Por certo, con 2 anos de carencia. Vostede recorda aquilo que decía, pedimos un crédito para que o pague a seguinte corporación. Bueno, pois os créditos todos levan a carencia e se pagan na seguinte corporación. Entón, esa doble vara de medir que ten é bastante curioso. E logo me gustaría preguntarlle estas obras que son resultado dun convenio, como é o caso de APO 308, se esta aportación é a parte proporcional do 30% que lle corresponde ao Concello de Pollo ou temos que nos pagar o 100% destes aumentos. Creo que é algo pertinente que queremos que nos aclaren, se nos digan se este é o 30% que lle corresponde a Pollo ou da ampliación das obras deste proxecto temos que pagar o Concello de Pollo o 100%. Logo hai tamén ampliación en Casalvito para unha reagrupación de conducións e para exceso de obra por valor de 80 e tantos mil euros. Nos, se recorda, cando se acolleu a este plan, lle dixemos que ampliar o proxecto, que non pedira 700.000 euros, que podía pedir ata casi 1.200.000, e vostede non fixo caso. Ahora, o Concello de Pollo, é dicir, os veciños de Pollo, teñen que pagar o exceso de obra cando podía estar perfectamente asociado a ese plan de inversións da Diputación. Isto é mala xestión, señor alcalde. E logo, pedir créditos pode ter sentido cando se pide para inversións estrategias, pero pedir créditos para tapar buratos nos parece o paradigma da mala xestión. Ademais, vostede chegou aquí a este Concello prometendo que non iba a pedir créditos e resulta que é o campeón dos créditos. E, como digo, créditos sin retorno, é dicir, non para investimento, sino para gasto que debería ser asumido por ese fantástico e maravilloso orzamento que di vostede que ten. Logo fala do Goberno de España, efectivamente sempre recurren ao mesmo. Que sería de Concello de Pollo sin o Goberno de España, que lle acerca casi de 5 millóns de euros para que vostede poida facer investimentos, que evidentemente vostede o fulmina en gasto corrente. Estamos a falar da maior aportación do Estado da historia. Di vostede que é o modelo. Non creo que sea un modelo moi exemplar pedir créditos para pagar facturas. É un mal modelo. Logo fala de baixada de impostos. Na súa baixada de impostos non contabiliza a brutal subida que implica o sablazo da auga, que triplica na maioría dos casos a factura e en algúns casos, como desvelou o seu mágico cuadro que tiña da repercusión das súas tarifas, que en algún caso supera o 800%. Logo se manifesta que é unha pena que non teñamos orzamento do Estado. Se quere ter orzamento do Estado, vote a favor o Partido Popular dos orzamentos do Estado e xa teríamos orzamento do Estado. Por lo tanto, se piden créditos que hipotecan, que son maquillaxes para tapar facturas e investimentos excesos de obra. Presumen de boa xestión, cando isto é o paradigma da mala xestión, que vostede, ademais, criticaba cando se pedían créditos e agora multiplica esos créditos ata o infinito. Fala de reducción de débeda. Mira, temos aquí o cálculo da débeda actual. Queda en 7.187.000 euros. 7.187.000 euros. Isto é como queda a débeda a día de hoxe. Falaba vostede de que ten no banco 4 millóns de euros, exactamente os 4 millóns de euros que se atopou vostede cando entrou. Logo fala da relación. É demostrable, non sei por que se rí, é demostrable. O arqueo de caixa, bueno, pois yo farei chegar o arqueo de caixa para que vexa o que se atopou vostede. Logo, a parte destas mentiras que se inventou desas facturas crecentes que se foi atopando, 700.000, 800.000, 900.000, 1 millón, a última vez, no último pleno, iba 1.700.000. Vai acabar o mandato, xa lle dixen, polos 3 millóns. Bueno, isto é o paradigma da mala xestión, é o paradigma da venta de fume, é o paradigma precisamente da propaganda e de vender un relato alternativo que nada ten que ver coa realidade. Nada ten que ver coa realidade. Continúo no seguinte. Moi ben, moitas gracias. Empezo pola portavoz do BNG, decir, gobernar e pagar.
aquí parece que non se preparan ben os plenos, e volvo a repetir, por si ten débeda, si ten dudas, este é o quinto crédito. Lle vou a decir para que pedimos o primeiro. Mira, cando pedimos o primeiro, tuvemos que pagar, por exemplo, exceso de obra 9.490 en Bouza Ourixeira, exceso na obra do Souviño 30.000, exceso de obra de Adro Porteliña 18.000. O seguinte préstamo, tuvemos que seguir pagando liquidación modalidade sostible no ámbito de señas puntadas 65.000, liquidación na obra humanización de Arensa Mieira 29.000, liquidación actuación Raxó 50.000, e así podríamos seguir. Sentencia de Copsa daquel no seu momento por non querer pagar os precios 28.000, compensación do camiño de Vilanova que se meteron nun camiño privado máis de 7.000 euros, e iso é o que vostedes nos veñan a falar de xestión. Mire, hai unha diferencia. Aquí, por un lado, teño todas as cesións gratuitas dos veciños de Casalvito, coas súas escrituras e con todo en regla. E aquí teño unha foto que igual lle sona esta foto. E aquí temos un informe que a ver como arreglamos para que vostedes non se teñan que sentar no banquillo. Esa é a diferencia. Vostedes ocuparon... Deixa aquí. Sí. No, deixa-me. No, isto é o informe que ten do que non lle pagaron e lo que nos piden os veciños. Logo, esa é a diferencia. Nos temos todos os veciños de forma voluntaria firmado e que sucede? Benditas os excesos de medición. Hai concellos capitales de provincia en toda Galicia que hoxe en día teñen as obras paradas. Santiago, Ourense, Pontevedra Cidade, outros que lle desaparecen as empresas. Nos por sorte xestionamos e conseguimos cesións e o que temos que dar é solucións. Conseguimos que nos cedan gratuitamente, hai que facer os muros en Casalvito, que todo o mundo está de acordo. Cando abrimos as tanxas, pois temos máis de 42 traídas. Que vamos a facer? Pois poñer unhas camisas e esas camisas van a permitir que se algún día hai algún tipo de avería ou algún tipo de cometida que hai que sacar, se vai a ter que repoñer sin ningún tipo de problema. Que facían vostedes? Aquí o teñen. Ocupar propiedades privadas sin permiso. Home, nos falan que nós non temos planificación. Me gustaría ver, cando veña isto ao pleno, de momento vai en máis de 8 millóns de euros da obra que se presupostou. En máis de 8 millóns de euros. E o máis triste, que a día de hoxe, home, vostedes foron a facer a parodia a Sanxenxo. Foron a facer un vídeo e resulta que despois descubriron que non funciona o sistema. Que veñen de xestión? Primeiro, nos veñen a nós aquí a decir que por pagar necesidades de actuacións que é unha mala xestión. Bendita xestión. Díganlle os veciños de Casalvito que están en contra a que poñamos unhas camisas para cando se rompan algunha das 42 traídas de auga que non se cambien. Ou díganlle que están en contra da cesión dos muros. Esa é a diferencia. E, repito, nós, este o quinto, porque parece que unha vez máis yo digo que non preparan os plenos e despois quere dicir que nos quere dar o arqueo. Non se entera que este é o quinto operación de crédito e nos quere dar un arqueo. A realidade a teñen e nós o que fomos facendo, pedindo operacións para pagar a súa débeda, as súas liquidacións de obra. Todo iso tuvemos que pagar nós e se paga de alguma maneira. Pero máis importante, que se comparamos a débeda que ten agora o Concello e a que tiña cando vostedes gobernando, agora este Concello ten menos débeda que cando vostedes gobernaban. Cunha diferencia, que baixamos os impostos frente a onde vostedes os subían e que se fan as actuacións. Moitas das que se están facendo, moitos veciños levaban máis de 15 anos esperando por elas. Por eso, a alternativa temos claro. Ou a xestión de pollo de seguir facendo actuacións ou a que temos no nudo de bomberos. Unha obra que leva parada, por qué? Porque o goberno do Estado é incapaz de aprobar un presuposto. Esa é a diferencia. E os veciños o que nos demandan son solucións e nós seguiremos apostando por buscar solucións e dar resposta a demandas históricas. Sí, ten a palabra a portavoz do BNG. Sí, vostede di que cando fala da xestión anterior fala de que vostede ten que pagar porque ten débeda, pero cando fala da súa xestión fala que ten que pagar porque ten que gobernar. Entonces, creo que utiliza a mesma palabra de diferentes maneiras. Paga porque ten que pagar, porque é unha das características que debe de ter un goberno cando xestiona, pero un ten que pagar co que ten.
o que non pode é ter unha previsión de un gasto de casi 125.000 facturas sen crédito e decir que todas corresponden a gastos urxentes que non puideron ser previsibles. Cando no pleno anterior era a mesma interventora municipal a que decía que vostede se está saltando os procedementos e que vostede precisamente tamén cambiou unha regulación que tiñamos na contratación precisamente para evitar que pasaran este tipo de cuestións que están pasando agora, para que a xente non tivera que estar esperando para cobrar. Vostede di que ten que pagar, eu o decía na principio da miña intervención, non se deben de ter esas facturas e esa xente pendente de cobrar tanto tempo, pero que non se pode xustificar o pago de facturas pendentes que corresponden á súa mala xestión con un quinto crédito que vostede vai a pedir. Sobre todo, cando vostede era o que se sentaba aquí e decía que pedir préstamos era a ruína do Concello de Poio. E vostede vai a superar o reto de pedir créditos en menos de 3 anos, xa vostede leva 5. Eu creo que pode recurrir a poñer exemplos que ademais é o que fai vostede, non? Estamos falando de algo concreto e de pronto, pois colle un exemplo de algo ou de puntual que suporía ou require o mellor poñer ese exemplo sobre a mesa, tratar ese punto e escoitar a todas as partes. Non, pero fácil é, falo de algo, creo ruído, evado o tema que non me interesa debatir, que neste caso é o crédito, e xa con ese tema que poño aquí sobre a mesa, falando de, pois neste caso, vostede pon unha cuestión, pero que o fai sempre. Se vostede quere tratar un tema que pasou na xestión anterior, vostede poña o tema sobre a mesa, e se debate, pero por todas as partes. Pero ahora estamos falando de que vostede pediu o quinto crédito. Está dicindo vostede que unha cuestión puntual ou dúas cuestións puntuais fai que vostede teña que pedir 5 créditos, porque iso non o deixa vostede en bo lugar. O que está claro é que ten que buscar argumentos para explicarlle aos veciños que vostede viña a cambiálo todo e non cambiou nada. O que cambiou foi vostede. Entón, eso é precisamente o que está sucedendo. A veciñanza iráse dando conta pouco a pouco de que vostede presume de ter unhas contas saneadas, pero o Concello cada vez está máis abandonado, os servizos públicos están máis recortados, ten vostede ou deixou vostede de solicitar ou de xestionar axudas con outras administracións e a súa xestión cada vez está máis decadente. E iso é precisamente o que define que teña que seguir recurrindo a pedir préstamos, porque como non o pode resolver con política, pois o ten que resolver con bancos. Moi ben, ten a palabra o portavoz do Partido Socialista. Bueno, vostede é un especialista en desviar a atención. Fala de banquillos cando, de momento, o que está pendiente do banquillo é vostede. Fala de obras que tuvo que pagar a maiores, de obras que xestionou vostede, que lle deixamos para que xestionara vostede. Nos xestionamos e vostede tive que facer a obra, con problemas gordos. Con problemas gordos. Logo, di que reduceu a débeda. A débeda está nos mesmos márgenes. A final de ano, a débeda, informe de intervención, 7.180.000 euros. Nesa cuantía está a débeda. Di que baixaron impostos. Non é certo, non baixaron impostos. Non baixaron impostos. Baixaron unha miseria no IBI, pero ora yo suben multiplicado por 3 no imposto da agua e do saneamento, que van a ver a consecuencia que eso ten para o bolsillo dos veciños. Logo fala do nudo de bombeiros mezclando cos orzamentos. O nudo de bombeiros nada ten que ver cos orzamentos, nada ten que ver. É unha obra, por certo, dun proxecto que fixo o Partido Popular, que estuvo esperando 12 anos, porque vostedes en Pontevedra, cando gobernou Mariano Rajoy, non fixeron absolutamente ninguna obra, e si é o goberno actual o que o pon en marcha, e hai un modificado de proxecto. Eso é o que hai, un modificado de proxecto. Pero vostede, nesa arte que ten para espallar e para esparcir bulos, que é un experto, logo fala de facturas pendientes. Temos facturas pendientes por varias razóns. Temos facturas pendientes por falta de procedimento, con reparo de intervención, e por falta de crédito.
Porque vostede todo o fai sin ningún tipo de procedimento legal, como sistemáticamente lle di intervención nos informes de reparo. E máis, estas facturas teñen que vir aquí precisamente porque teñen reparo de intervención, que é unha característica de mala xestión. E máis, nós nos habíamos posto uns límites que exixían o procedimento. Vostedes eliminou esos límites para poder adjudicar a dedo o que lle dera gana. Fíjese vostede como actúa e como xestiona cal é a súa xestión económica. E logo fala de Casalvito. Mira, Casalvito é o paradigma da mala xestión. Piden un proxecto de 700.000 cando poden pedir 1.150.000 e logo os veciños de Pollo teñen que pagar os excesos. Nós estamos a favor de que se canalicen esas tuberías, pero debía habelo metido no proxecto. Estamos a favor de que se fagan os muros, pero tiña que habelo metido no proxecto. Lle dixemos, está grabado no pleno, amplíe o proxecto, amplíe o ámbito, agote ao máximo subvencionable. Non ten ningún sentido perder ao redor de 500.000 euros por non ampliar o proxecto. E agora, para colmo, nos trae ao redor de 82.000 euros que ten que asumir o Concello de Pollo cando pudo perfectamente asumir a Diputación dentro dese plan de infraestructuras. Isto é o paradigma da mala xestión, precisamente. Pero isto non é estar en contra de Casalvito nin dos veciños de Casalvito, é estar en contra da xestión nefasta que fai vostede e que fai a diario. E pedir un crédito para pagar facturas e exceso de obras é unha tomadura de pelo. Porque é o paradigma da mala xestión. Pedir un crédito se pide para un investimento, para unha obra, para complementar unha subvención de fondos europeos ou para unha subvención maior que vai implicar un investimento importante para o municipio. Non se pide para pagar facturas nin para excesos de obra. Por lo tanto, que fale de boa xestión, en fin. Moi ben, eu creo que vostede, aparte de non preparar os plenos, ten mala memoria. Os anteriores préstamos foi para eso. Se pediu, por exemplo, para as beirarrúas de Campelo, votaron en contra. Se pediu para o Parque de Lourido, votaron en contra. Se pediu para comprar os baños de a cabeceira, votaron en contra. Logo, agora que nos ven a decir o que non fai. Mire, volvo a decir, por moito que lle moleste. Este Concello, a día de hoxe, ten récord de inversións de outras administracións. E tamén lle pode preguntar en intervención. Mira aí cantos convenios ten firmado. Logo, eu volvo a repetir, resulta que nós conseguimos os terreos. Fala vostede, non me extraña que despois algún alcalde socialista perda as subvencións da Diputación. Decir, incrementar o ámbito. Decir, os ámbitos, esa obra de Casalvito se reduce porque se cambia en consenso cos veciños que en vez de facer adoquín, se pon en hormigón como pediron os veciños de Casalvito. Que lle pode ir a preguntar. Non tiña adoquín. Non, este é o proxecto. Pois tráigalo. Non sei respetuoso. Non sei ser maleducado. Non minta. Está aí, non hai ningún problema. Non sei ser respetuoso, non pasa nada. Está aí, ademais, é dicir, se ten esa capacidade de chegar a mentir estando firmado o proxecto e coa fecha de entrada, non pasa nada. Bueno, está aí para mirar, Despois, nos fala que o paradigma dos excesos. A nos monta aquí unha película por 80.000 euros. E que película vai a montar cando sean casi 10 millóns de euros con todo isto? E dunha obra que se olvidaron que facía falta corriente para encender as bombas. É dicir, logo, a nos fala de xestión e resulta patético de facer un vídeo, ir facer un vídeo a Sanxenxo a presumir dunha cousa que non funciona. Eso sí que é patético. Eso é o exemplo da xestión que fai vostede. Decir, eso é o exemplo que fai vostede. Logo, decir, estamos, repito, si se está de acordo ou non cos veciños de Casalvito, se vai mirar dentro de uns poucos segundos, uns poucos minutos coa votación. Nos estamos de acordo, por eso vamos a votar a favor. Vamos a votar a favor de que se fagan os muros e vamos a dar as gracias polos retranqueos voluntarios que vamos a facer os veciños. Vamos a facerlle esas camisas para dar cobertura a 40 usuarios de traídas de auga, porque entendemos que son fundamentais. E o vamos a facer. E despois se pode falar moito, pero a diferencia é os veciños van a poder comprobar como os que formamos parte da corporación cos seus votos van a poder comprobar quen o apoia, se vota a favor, e quen está en contra co seu voto, así de claro. Falaba no inicio a concelleira do BNG que falamos de temas puntuales. Non, eu falo de temas moi concretos, tan concretos que era un compañero seu de lista. E nós vamos a intentar solucionar ese problema. Pero a diferencia é esa. Por un lado, aquí está Casalvito, todos os terreos a disposición, todos os terreos con escrituras. E iso é o exceso. Ao retranquear, ao ganar eses metros, hai que pavimentar, hai que construir os muros, e por outro lado temos unha actuación que vostedes adoquinaron
agora me parece moi ben que xa renegue do adoquín nunha obra que tiña todo adoquín, pero bueno, me parece moi ben. Sí, non se preocupe que vamos a demostrar co proxecto. E resulta que vostedes adoquinaron unha propiedade privada sin ter permiso. E eu volvo a decir, por moito que vostede diga, mentira, mire, os feitos están aí. E decía a portavoz do BNG, vostedes viñeron a decir que había outra forma de gobernar. Aquí está. Baixamos a débeda do Concello, pagamos o que vostedes deixaron sin pagar. Frente ao incremento de impostos que vostedes en plena pandemia incluso lle subiron as viñetas aos vehículos, nos lle baixamos os vados e baixamos o IBI. Esa é a diferencia, A alternativa a que facían vostedes, pedir préstamos, incrementar a débeda, subir os impostos, pero a nosa diferencia é que pedimos, isto non pedimos voluntariamente porque temos os cartos. E desto temos a operación, pero tamén temos a alternativa. Cal vai ser a alternativa? Despois, amortizar, como fixemos o ano anterior, e baixar a débeda. E así logramos que a xestión deste Concello sexa exemplar. Esa é a diferencia. Moi ben. Vamos a votar. Abstencións. Votos en contra. Votos a favor. Así se queda demostrado quen apoia os veciños ou non de Casalvito. Votamos en contra de que se pidan crédito de 500.000 para que se pudo pedir 1.200.000 para a actuación. Que se pediu 700.000. Punto 6, sí. Falta de xestión. Sí, home, sí. Punto 6, 5462, expediente, igual que o Parque de Lourido, 849/2026. Modificación de crédito 8/2026, crédito extraordinario financiado con préstamo. Sí, tamén a proposta foi dictaminada pola Comisión de Facenda. Moi ben. Sí, co crédito que vostede hoxe trae aquí, como decía na miña primeira intervención, hai un lote de facturas, máis ben dous de facturas de traballos realizados que se mandaron executar e que a día de hoxe esas empresas, autónomos, están sin cobrar. Concretamente, do crédito que vostede pediu, hai unha porcentaxe que son 125.000 euros para poder pagar a esas empresas e autónomos que a día de hoxe siguen esperando a que o Concello lle pague. Nos, eu explico agora porque non tiven oportunidade de explicalo no punto anterior, non votamos en contra do contido que vostede trae do préstamo. Votamos en contra da súa xestión económica e iso que quede por diante. E o que tampouco compartimos é que vostede utilice as necesidades dos veciños para xustificar que vostede ten que pedir un quinto crédito. Vostede o que ten é que xestionar, dar resposta ás necesidades sen necesidade de facelo con unha mala praxis económica como é o que está sucedendo aquí. E precisamente o que non vamos a facer é aprobarlle esa mala praxis económica e aprobarlle que pida un quinto crédito. Pero somos conscientes, e o digo para xustificar cal vai a ser a nosa votación, que as persoas que realizan un traballo teñen que cobralo e que esas persoas non teñen culpa de que o Concello de Poio non faga os procesos oportunos para que poidan cobrar en tempo e forma. Porque cando ti realizas un traballo, ti non tes que estar pensando como che vai a pagar o Concello. O que está pensando ese pequeno empresario, ese autónomo ou esa empresa grande é que o Concello lle vai a pagar en tempo e forma. Vostede ten que pedir un préstamo para pagarlle. Ben, neste punto o BNG vai a votar a favor. E sabe por qué? Porque as empresas teñen que cobrar. E porque as empresas non teñen a culpa de que vostede encargue traballos sen previsión e sen un procedimento previo. E xa lle anuncio que imos a votar a favor deste e do seguinte, porque precisamente son os lotes de facturas sen créditos que se recollen tanto para extraordinaria como para suplemento. Sí. Portavoz do Partido Socialista. Sí, en primeiro lugar, as alusións que vostede ven aquí a falar da depuradora esa que non existía, que era fume, pero vai a Sanxenxo a afirmar, e ali di o maravilloso que é o sistema e o fantástico que funciona todo. Sabe o que dixo Telmo Martín? Porque son moi cobarde, vir aquí a contar mentiras, pero ali, cando está firmando, decir que todo é maravilloso é un acto de hipocresía, que é o que o caracteriza a vostede. Los vecinos non han tenido que poner ni un euro, decía Telmo Martín.
Telmo Matín se congratula de la entrada en servicio de la depuradora de Pasariñas para tratar las aguas del municipio y las de Pollo. 24 millones de euros. Vale, esa é a realidade do que vostedes dixeron ali e do valor estratégico da inversión, o maravilloso ampliar unha depuradora de última tecnología, de unas características que van a poner la ría, Sanxenxo e Pollo viven de la ría, e ahora ven aquí a contar mentiras de unha suposta depuradora, que era mentira ademais, porque en campaña decía que era mentira, e ahora ven aquí a decir que non funciona. Hai que ser hipócrita, hai que ser mal representante dos veciños para ver aquí a contar un relato, e ali onde ten que contar, se é certo o que di, se é certo e pensa no que di, o di ali, onde están as autoridades, e onde están os responsables que están executando por importe de 24 millóns de euros, que vostede diga que este mandato é de maior investimento da historia de Pollo, hai que ser troleiro. Cando no mandato anterior se firmou fondos europeos por valor de casi 6 millóns de euros, e a depuradora por 29 millóns de euros. Vostede nunca chegará a ese nivel de xestión. E con respecto ao que nos trae aquí, isto ven aquí, esta modificación de crédito, porque ten reparo de intervención. Vale? Por certo, por fraccionamento de obras, en moitos casos, por duplicidades, por facturas pendientes que ten reparo de intervención, porque non ten o procedimento que exixe a lei. Por iso veñen aquí para levantar o reparo. E vamos a votar a favor, porque esta xente, evidentemente, fixo o seu traballo, ten a obligación de cobrar. Non vamos a votar a favor do crédito, porque o crédito é resultado da súa mala xestión, da súa nefasta xestión, pero, claro, evidentemente, estas empresas que fixeron os traballos non teñen culpa de que vostede omita os procedementos, de que vostede sea incapaz de gestionar a tramitación destos expedientes. Polo tanto, como non é imputable ás empresas, sino ao alcalde, vamos a votar a favor. Ben, vostedes votan a favor porque saben que temos razón. Unha persoa que ando é consecuente, está seguro, mantén o voto en contra, é dicir, porque nadie vai a entender, é dicir, votan en contra de como buscar os fondos para pagar e despois, cando temos os cartos, aí digo, agora que os teño, sí que voto a favor. Sean consecuentes, o que pasa que saben que temos razón. Nos fala aquí vostedes de procedimentos. Mira, voy a ver se recorda de facturas que chegamos nos aquí. Exemplo, vostedes de que? Mira, cando estaban así en vísperas electorais, que andaban intentando roubarlle os votos por detrás ao bloque, as facturas eran, vou explicar o fraccionamiento, de que era un fraccionamento de unha obra. Muro derecha, muro izquierda, sonalle eso, non? Destierre del muro, construcción del muro. Eso sí que é un fraccionamiento de contrato. Eso sí que é un fraccionamiento de contrato. Nos aquí, por exemplo, traemos, vai a ter a culpa o concelleiro de Deportes ou a concelleira de Educación. Marcha polo aire o tellado de Viñas. Home, como ustedes non tuvieron previsión? Si xa sabíamos que en Galicia chove fai temporal. Entra agua dentro de fai 18 anos na cantina do pabellón, coa posibilidade de que caia o teito a calquer usuario. A culpa é do concelleiro de Deportes, porque cae a cantina. Eso é a realidade, é dicir, nós o que temos que facer é actuar. O que nos demandan os veciños, o veciño que non quere disculpas, é dicir, hai un problema, usted deme unha solución. Sáfese vostede como busca solución, pero quere unha solución. E iso que lle estamos dando. E vostedes sábeno, por eso votan a favor. Se estuveran seguro de o que estamos facendo nós era ilegal ou fose tan malo, votarían a favor. E mire, señor Gregorio, eu tendrei moitos defectos, pero de momento, independientemente onde esté, sempre vou defender os intereses dos veciños de Pollo. E lle pido, si quere, lle invito a que lle pida aos medios de comunicación as grabacións e vai a comprobar que a miña grabación di gracias por esta obra, pero temos un problema, que a día de hoxe non temos conectado nin Samieira nin Raxó e estamos vertindo directamente ao mar. E a presidenta de Aquaes visitou todos os bombeos, incluído da Granxa en Raxó, e recoñeceu que temos un problema, porque hai tres alternativas. Unha é que acabe a actuación dos cotos de urbanización, vale? O problema, o custe, 300 e pico mil euros, pero sobre todo o tempo. A segunda, que me neguei ali públicamente, que en vez de funcionar dúas bombas, que funcione unha soa para poder utilizar a alimentación eléctrica que hai na actualidade. E a terceira, que seguramente vai ser a opción, irnos casi na subida para o Pepe Vieira, e hai que ir á estación eléctrica para facer esa conexión. Esa é a realidade, pero isto que lle digo aquí, yo dixen ali, e invítolle a que pida as grabacións para que o vexa. Sabe o que non vai haber? Sabe o que non vai haber das grabacións? Pero usted, eu non sei, eu de verdad,
Eu creo que vostede ten unha enfermedad que o que di o cree. Pero vostede non ve, pida mata. Decir, vostede non ve que firmou con 16 e ora van en 24. Vaya contando. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. A ver, bueno, lea ata e ten un informe de interventora, esa está e suma. Fase 1. Bueno, fase 1. Que non se entera. Bueno, no, entérese vostede. Entérase tanto que foi facer un vídeo ridículo dunha actuación que non funciona. Pero mira, voy a dicir máis. Sabe o que nunca vai conseguir? Unha grabación miña non votando a favor de aportacións e de ingresos para o Concello de Poio. Sin embargo, súa sí, vamos a ter unha votación que cando hubo que levantar a man e votar para que para Poio viñeran 800.000 euros, vostede non tuvo a valentía, por non dicir outra palabra, non tuvo a valentía de votar a favor dos intereses do veciño de Poio. Eso que nunca van a ver de min. Logo falamos deso. Sí, sin problema. Máis intervencións? Votamos? Vale, eu quero falar. Sí, bueno. Sí, perfectamente. Preguntei primeiro a portavoz de BNG, recheita, e ora vostede, non hai problema. Este tranquilo. Estou moi tranquilo, que ten que estar tranquilo, vostede que se ve moi excitado. Moi excitado. E conta moitas milongas, pero bueno, eso está acostumbrado. Mire, di vostede que, claro, que cae o tellado e hai que arreglalo, pero a lei establece un procedimento de urxencia para non ter que vir aquí con informe de reparo. O problema é que vostede, que é tan listo, non coñece o procedimento. Vostede que prepara tantos plenos, según vostede, hai un procedimento de urxencia para esos casos. Entón, ten que simplemente acreditar que é un motivo de urxencia e a interventora lle dá autorización. Vale? Por tanto, eso que se inventa para xustificar o inxustificable, e ahora que intente, hasta ahora pasou coa depuradora a ocultala, a silenciala. Non decía nada da depuradora, porque claro, era fume, era mentira. Vostede chegou en campaña electoral hai 2 días a decir que todo eso era un invento del señor Agís, vale? 28 millóns de euros, que se licitou por 24, que o señor Telmo se escoita todos os días e calquer veciño o pode escoitar poñendo a depuradora polas nubes, que é unha maravilla, última tecnología, que todo cumple con todos os ciclos, fase 3, que é unha maravilla. E o señor Moldes o único que pasou de ningoneala, pasou de decir que non existía, a hora de desacreditala. 28 millóns de euros cando se licita queda en 24. É realmente lamentable. E o bombeo xa a propia responsable da Coaes lle dixo que se está redactando un proxecto que calcula que en 4 meses intentarán poñer en funcionamento con un proxecto de 300.000 euros. O que pasa que vostede o que intenta, como sempre, enredar, mentir, manipular a opinión pública e generar un discurso alternativo que nada ten que ver coa realidade, porque non lle costa nada, porque para que un discurso sea coherente hai que ter un mínimo de ética. Ben, decir, primeiro empezou por negalo, ahora se o recoñece, oxalá que sean 300.000 euros solo a conexión eléctrica, oxalá, fíjate ben, oxalá, pero de momento a proposta que trae a Coaes desas son 500.000, máis todo o incremento que temos desde esa obra. Pero mire, volvo a decir, fala vostede de xestión, de procedimento de urxencia, sabe a única diferencia? Que vostede non sabe nin chegar á cantina do pabellón, porque se supera que chegar á cantina do pabellón e os baños, tendría claro que non faltou, non é a realidade, é a realidade, é dicir, pode preguntar vostede ás persoas que son, en este caso, traballadoras desde fai anos, o problema que existía desde fai anos coa entrada de auga na cantina do pabellón, dos baños, caídas que se vão máis dunha vez os teitos, eso é a realidade, e nós o temos que solucionar, e para eso temos que pagar, e punto, e así o facemos. Pero repito, pero que sabe o problema deso? Que eso se levaba máis de 15. No. Eu estuve moito por aí. Pois debe. Bueno, si son xa capaces, mire, por sorte, como os plenos son grabados, por sorte, todo o mundo sabe cantas veces caiu o teito do pabellón, o falso teito, cantas veces entrou a auga, cantos inventos se fixo, dunha vez se tuvo que ampliar a entrada do propio pabellón, quitar un tellado porque entraba, doutra hubo que quitar a propia taquilla do campo de fútbol. Esa é a realidade e é a herencia que tuvemos que enfrentarnos a ela, buscando solucións. Pero repito, a demostración de que o que facemos nós é legal o demostra co voto, que vostedes non son capaces de votar en contra. Van a votar a favor porque sabe que o que facemos nós é legal. Esa é a diferencia. Vamos a ver ahora. Votos a favor? Xa está. Moi ben. Punto 7.
5463, expediente 850/2026, modificación de crédito 9/2026, suplemento de crédito financiado con préstamo. Sí, tamén foi dictaminada pola Comisión. Moi ben. Sí. Votamos. Votamos. Votos a favor? Sí, pero que estamos no punto 8 de inventario. No estamos, no, perdón, no estamos no 7. 7. É o mismo, é dicir, está relacionado, xa se preparan as modificacións para cando se firme, xa facer pagos e demais. Ben, ahora, punto 8. Espera, unanimidade, non? Sí. Claro. Hai que votar en Corporación de Caminos. Sí. Sí, vamos a votar... O punto 8 foi dictaminado esta mañá. Sí. Esta mañá. Vale. Hai que votar a ratificación. Parece oportuno. Se queredes ler a parte dispositiva. Sí. Vale, a parte dispositiva que non sei se a tiñades na comisión. A parte dispositiva establece... El primeiro punto é... Non sei se tiñades como añade. Aprobar inicialmente o inventario de camiños municipais do Concello de Poio de acordo co seguinte resumo xeral, está o resumo xeral, expor o expediente ao público ao prazo de 2 meses a partir do día seguinte a publicación do anuncio no Boletín Oficial da Provincia, no tablero de anuncios do Concello, e o terceiro, no caso de non presentarse reclamación, se intentarase elevada a definitiva a aprobación do inventario, o cuarto, remitir a copia a aprobación do inventario de camiños á Administración do Estado e á Comunidade Autónoma, e o último, proceder a inscripción no registro de propiedade dos camiños que non se topen inscritos. Moi ben. Vale, votos a favor de incluir en este caso no orden do día. Moi bien. O punto é expediente 3322/2025, inventario de camiños municipais, é unha aprobación inicial, despois habrá un período de alegacións, aportacións de 2 meses e despois vendrá a pleno para a súa aprobación definitiva. Sí? Traemos a pleno para someter, como dicía o alcalde, a aprobación inicial o primeiro inventario de camiños municipais de Poio. En verano do ano pasado demos os primeiros pasos e hoxe, despois de 10 meses de traballo, visitando os camiños e investigando e atendendo moitas consultas veciñais, mantendo reunións técnicas entre persoal municipal e a enxeñería encargada da elaboración do inventario, temos por fin este documento que recolle provisionalmente un total de 750 vías municipais cunha longitude de máis de 200 kilómetros. Un documento que nos permite coñecer mellor o noso concello, planificar e actuar mellor de forma que facilitará así a xestión municipal e a consulta cidadá. Parece obvio, pero é importante saber que non todos os camiños son municipais, algúns son privados, algúns están suxeitos a servidume, pero é determinante saber que se a parcela é edificable e linda cun vial público, esta pode ser a diferenza entre poder construir ou non nela. Por iso é importante ter esa certeza para construir unha vivenda ou para desenvolver un proxecto ou non poder facelo. O inventario inclúe unha ficha individual de cada camiño e vai estar nos próximos días a disposición da veciñanza de forma accesible e con ferramentas de última xeración para facilitar a revisión, pero tamén amosaremos no Concello para que as persoas que non teñan coñecemento para o uso da tecnoloxía. A información completa que proporciona este inventario supón máis seguridade xurídica, mellores decisións e, sen dúbida, unha xestión, como dicía, máis eficiente. En definitiva, é unha ferramenta para avanzar no noso obxectivo de facer que Poio sexa un lugar mellor para vivir e para investir. E por iso, o martes pasado, como dicía o secretario, así como esta mesma mañán, o inventario de camiños foi tratado na Comisión de Urbanismo, a que se deu traslado toda a documentación que referida a estos 750 viais, e logo desta aprobación inicial neste pleno, o documento pasará a exposición pública cun prazo ampliado de 2 meses, cun obxectivo claro,
que a veciñanza poida revisalo, comprobar e presentar alegacións no caso que sexa necesario. Polo tanto, ata que volte a este pleno, para a súa aprobación definitiva, é un documento vivo e aberto a alegacións e a observacións dos seus principais beneficiarios e queremos perfeccionalo coas achegas da veciñanza para construir así un documento entre todos e para todos. Así, como dicía, logo de ter formalizada a acta deste pleno e cos trámites administrativos realizados para a súa publicación do anuncio nos boletíns correspondentes, que exixe a tramitación administrativa, contamos con que a mediados do vindeiro mes, día arriba, día abaixo, estará en exposición pública, como dicía, durante un plazo ampliado de 2 meses, para que poida ser estudiado en detalle a través dun visor online que creamos especificamente para facilitar a difusión e o trámite de revisión da documentación para que sexa máis accesible este asunto dada a súa relevancia. Ben, ten a palabra a portavoz do BNG. Sí. Nos sobre esta proposta xa amosamos o noso voto a favor na comisión. Imos a votar a favor do inicio deste procedimento. Tamén fixemos constar na comisión que íbamos a facer unha revisión pormenorizada, agora con tempo, e que no caso de que detectemos algunha cuestión, pois faremos as alegacións oportunas. Pero, aproveitando agora o primeiro trámite neste pleno e antes de que este en exposición pública, sí que queríamos facer constar que entendemos que é un documento que pode chegar a ser determinante para moitas cuestións. Facíamoslle preguntas á concelleira na comisión, onde lle preguntábamos se se estaban incluindo alzados de novos camiños que a día de hoxe non se recoñecían como tales, se había camiños que actualmente estaban en litixo, si se recollían. A contestación foi que neste momento non. E, todas esas cuestións que, igual que a nos suscitan dúbidas, máis aos veciños que, ao mellor, non teñen coñecemento deste procedimento que se vai a levar a cabo. E que é un procedimento que é importante, porque, como ben decías ti na túa intervención, Rocío, vai a ser determinante para cuestións que poidan afectar a novas construcións, para cuestións que poidan afectar porque, ao mellor, vai haber un camiño que poida supoñer un trazado por unha finca privada, cuestións que se poden suscitar e que precisan de que os veciños poidan ter acceso a este documento. E nos, entonces, pedimos un esforzo maior por parte do Concello. Entendemos que, a respecto á presentación e a exposición que fixo a concelleira, solicitamos que haxa tamén transparencia, información e participación. E por iso queríamos pedirlle, porque entendemos que vostede fala de unha aplicación a que todos os veciños van a poder acceder, pero hai moitos veciños que non teñen acceso ás novas tecnoloxías, que non entenden as novas tecnoloxías ou que simplemente non usan aplicacións para poder, digamos que, acceder a este documento, e que igual accedendo a este documento, pois ao mellor non o entenden, porque nos pode pasar a calquera de nós. Por iso queríamos pedirlle e facer este chamamento aquí ou este rogo ou petición ao Concello que se habilite unha oficina de atención específica para poder atender a xente sobre este tema e que non sea solamente mediante unha app, que calquer veciño poida vir aquí e poida ter coñecemento, porque hai moita xente que non ten por que estar consultando o BOP, porque non ten por que saber que está a exposición e pode pasar o plazo, e son cuestións que son determinantes porque ao mellor poden estar afectando a parcelas ou a cuestións que os veciños teñen que saber. Por iso queremos requerirlle de ese esforzo ao Concello, porque entendemos que a participación da veciñanza é vital e que se
habilite precisamente esa atención específica para todos aqueles veciños que veñan aquí, que poidan asesorarse, que se lle poida asesorar e que poidan ter coñecemento de como lle vai afectar este novo inventario, ou se hai algún trazado que poida afectar algunha parcela ou a súa parcela particular. Solo por puntualizar aí, en principio se fixo anuncio a propósito para que todo o mundo supera e moitas dos veciños están vindo e se están atendendo sin ningún tipo de problema e así se vai a manter ese punto de información para que todas as consultas, sobre todo para eso, para que personalmente poidan facer xestións e incorporar e demais. Ben, pois nos pedimos que, aparte de que se fagan esas consultas, un esforzo maior de cartelería, que a xente poida ter coñecemento de que efectivamente este documento, dende a oposición, tamén vamos a facer, porque a veciñanza tamén poida coñecelo, porque o dito, entendemos que hai cuestións entre, como apuntaba, creo que son 750 camiños, é obvio que é imposible ter coñecemento exacto de todos e que os veciños teñen que, de alguna maneira, poder comprobar que non estén afectados por ningún dos novos trazados que se poñen no documento. Moi ben, ten a palabra o portavoz do Partido Socialista. Sí, bueno, este é un documento que ten trascendencia urbanística e que ten trascendencia xurídica, un documento importante. Xa na propia Comisión de Urbanismo votamos a favor, creemos que é importante que estas cousas se fagan por consenso, é importante tamén que se corrixan unha serie de imprecisións, de erros materiais que temos comentado na Comisión de Urbanismo, que se irán depurando coa propia participación veciñal, co propio período de alegacións. Básicamente está todo dito, é dicir, un documento que vai a incidir no carácter público ou privado dos camiños, que ten consecuencias urbanísticas na medida que dota de frente de fachada ás parcelas. Polo tanto, un documento que ten a súa importancia e a súa relevancia desde a perspectiva xurídica e urbanística. Polo tanto, vamos a votar a favor. Creemos que é importante, como ten dito Marga, é importante ese proceso de escoita aos veciños no período de alegacións para ter en conta as súas achegas. Hai unha serie de requisitos de catastro, do planeamento vixente, da documentación histórica, do vuelo americano, que configuran toda unha documentación que axuda a determinar o carácter público ou privado, pero tamén existe a visión dos propios veciños, a perspectiva histórica que trasladan os veciños con respecto á naturaleza de moitos camiños, que tamén é importante observar. En ese sentido, votamos a favor desta aprobación inicial. Se nos ten dito que vai a estar en exposición pública 2 meses para que os veciños fagan alegacións. Nós, como temos dito, detectamos algúns erros materiales, algunhas imprecisións que tamén iremos dando traslado para que se vayan incorporando. Por aclarar, non entendín ben, Marga, cando decías o procedimento xudicial ou pola mañán, cando en relación aos camiños que estaban sendo xudicializados. Sí, pero non... Claro, hasta que se resolva o expediente. Vale, ben. Importante, nos levamos 10 meses de traballo de atención á veciñanza. Quero dicir, moito traballo hai detrás deste documento, pero é un traballo que acaba de empezar. Entón, un esforzo, por suposto, a oficina, o Concello, que está aberta a todos, pero sempre, porque pareceme importante recordar ou resaltar neste punto que o inventario de camiños, o inventario municipal de camiños é unha obriga legal que chega agora no 2026, benvido sexa, non? Pero é unha obriga legal que a lei de bases, as administracións locais teñen obriga de formar inventario dos seus bens de titularidade municipal, incluindo os camiños, que non tiñamos os camiños, vale? E actualizar estos inventarios. Entonces,
Penso que antes dixen, non sei se unha ou dúas veces, se non volvo a repetilo, aquelas persoas que non teñen acceso á tecnoloxía ou que non a entenden, o Concello está aberto, como estivo estes 10 meses, para mirar con eles que o que levamos facendo, vale? É dicir, queremos que sexa o máis fácil posible, pois para aqueles que traballan e non poden vir, entón, que o podan facer, fixemos un visor exclusivo para isto, porque é tan importante que queremos que chegue a todos e que todos o podan revisar, e se o plazo é de un mes, puxemos 2 meses, para que non sexa unha cuestión de tempo, vale? De feito, tamén os remitimos varias veces aos medios de comunicación para que, bueno, para darlle difusión entre todos. A idea aí tamén viña máis xente, vale? Entonces, importante, atención aos veciños, fundamental, e animamos desde este pleno a veciñanza a consultar agora este documento inicial, vale, para facer as observacións que consideren, vale, usando os canles, tanto os digitais como aquí, presencialmente, como levamos facendo este tempo, porque no Concello sempre temos a porta aberta para mellorar, non? O Concello, para chegarlles á ciudadanía esta área tan complexa, porque é moi complexa, non? Pero ten tanto impacto na nosa vida, non? E vamos a seguir traballando para facer do urbanismo un urbanismo responsable, útil, accesible e transparente. E coido que é o máis importante, o servizo da xente. Vale. Moi ben. Votamos. Votos a favor? Siguiente punto, punto 9, mocións urxentes, creo que hai dúas, e por orden de entrada, temos que motivar e votar a urxencia. Sí. Ben, é unha moción que se trai a pleno en este caso, por un feito que se cometeu no pasado pleno da Diputación de Pontevedra, e por parte do equipo de goberno entendemos que é importante, ademais que serán varios en este caso, os investimentos e eses plans distintos que poidan vir e poidan ser beneficiosos para os veciños de Poio, e entendemos que debería ter o máximo de apoio posible, sobre todo para non poder fomentar dudas de importancia que poden ter os mencionados proxectos, e entendemos que é fundamental que teña o apoio de toda a corporación, tanto do Concello de Poio como da propia Deputación de Pontevedra. Vale. Votos a favor de incluir no orden do día do pleno? Vale. Pois nada. Pois, como decía o alcalde, o pasado 27 de marzo tivo lugar o pleno ordinario da Deputación de Pontevedra coa participación do deputado do Grupo Socialista e concelleiro de Poio, Gregorio Agís. O punto quinto da orde do día desa sesión era referido á concesión de subvencións ao Aveiro da convocatoria do Plan Provincia Extraordinaria 2025, o Plan Extra, e incluía unha subvención de máis de 800.000 euros, 806.676,85 euros, para ser exactos, concedida ao Concello de Poio para a rehabilitación e acondicionamento de edificación para o centro de maiores, é dicir, o financiamento que nos dá a Deputación para a creación do futuro centro de maiores ou centro de día de Campelo, na ubicación da antiga gardería que compramos para ese fin no 2024. Evidentemente, a creación desta infraestructura é un compromiso deste goberno e deste grupo, pero pensamos que debería ser apoiado por todos os grupos, por todos os colectivos e por todas as persoas de Poio, non? Porque é un proxecto estratégico, sobre todo para a atención integral dos nosos maiores, e un impulso tamén para Campelo. Debería ser algo apoiado por todos, por todas, aínda que sexa porque é unha inxección de fondos de case 1 millón de euros para mellorar Campelo e mellorar Poio. Estamos de acordo. Pois cal foi a nosa sorpresa cando no momento da votación dese punto o deputado Gregorio Agís, que aínda que fose posto como deputado polo PSOE, está aí porque é concelleiro de Poio, xunto a outros membros do Grupo Socialista, decidiu
non apoiar a concesión desta subvención, que teño que recordar que é imprescindible para poder facer o centro de maiores de Campelo. Digo, xunto a outros membros, porque non son todos os membros do Grupo Socialista os que non apoiaron estas subvencións. E máis, varios deputados socialistas, especificamente 2 alcaldes e outro deputado que está na oposición no seu concello, votaron que sí ás subvencións para apoio e para os seus concellos. É dicir, que o PSOE rompeu a súa disciplina de voto, algo inédito, pero así sucedeu, e cando se decide dar máis recursos aos concellos, especificamente apoio. E o señor Agís, nese momento, decidiu poñerse de lado dos que non apoian apoio, para que Poio teña máis recursos, para que Poio teña 85.000 euros máis, e que Campelo teña un centro de día de maiores. A verdade é que non é a primeira vez que o señor Agís non defende os intereses de Poio na súa faceta de deputado provincial. Temos outros exemplos bastante recentes, cando en setembro pasado votou en contra do financiamento dos plans que supoñían 190.000 euros para apoio, nese caso tamén concedidos da Diputación. Hai outros exemplos fora do ámbito provincial que demostra que o señor Agís, como o seu partido, non están centrados nos intereses de Poio, pero non lle corresponde a este pleno valoralo, senón os veciños cando sexa o lugar oportuno e se volve a ser candidato. Pero se é diputado, insisto, aínda que sexa do Partido Socialista, e o é como condición indispensable porque é concelleiro de Poio, insisto, o mínimo que se lle debe pedir a un concelleiro ou a unha concelleira de Poio é que defenda o noso concello, é que antepoña os intereses do noso municipio aos do seu partido e aos da súa institución. E cando iso non se cumpre, é a nosa obriga recordarlo. E por ese motivo propoñemos ao Pleno desaprobar as actuacións do deputado provincial Gregorio Agís que foron contrarias aos intereses da veciñanza de Poio. Grazas. Ten a palabra a portavoz do BNG. Sí. Bueno, a verdade é que me parece pouco serio traer esta moción, e aparte de parecerme pouco serio, pareceme que non está a altura de un partido que está gobernando. Creo que aquí vimos o pleno a tratar asuntos de importancia, a facer propostas, e non vimos a falar do que vota ou non vota un concelleiro da oposición. E a min, sinceramente, pareceme pouco serio. Por outro lado, acaso o voto dun concelleiro provocou que non se poida levar a cabo ese proxecto? Porque no caso de ser así, ainda podería entender que o mellor se truxera aquí esa moción. Pero non foi así. É dicir, eu non sei o que votou o compañeiro, sinceramente, pero non afecta aos intereses dos veciños de Poio, nin afectou, nin é un tema a tratar neste pleno. Obviamente, vamos a votar en contra. Primeiro, porque vostedes o que pretenden é facer deste pleno unha confrontación, facer ruído. Creo que é unha moción sin contido, con un fin partidista, pouco seria, de pouco pesado político, e ademais, de verdade, que sendo un partido que está gobernando Poio, e como vostede presume que ademais está gobernando por unha maioría tan absoluta, de verdade que non é propio vir aquí con esta moción sinalando a un concelleiro que, por certo, primeiro o expulsar o pleno sin xustificación, e agora resulta que lle trae unha moción para sinalar o que fai o concelleiro na Diputación. A min pareceme, de verdade, fagano mirar, pareceme pouco serio. Dende logo, xa lle vou a decir unha cousa. O BNG non vai a entrar en este tipo
de confrontacións, non vai a entrar en este tipo de ruídos. Eu creo que os veciños de Poio, sinceramente, impórtalle pouco ou nada, iba a decir outra palabra, o que vostedes hoxe están tratando aquí. Pareceme, ademais, unha falta de respeto tanto do goberno como do alcalde a respeto do compañeiro Gregorio, que forma parte da corporación, e, sinceramente, pareceme unha moción de pouca altura política, de verdade, que tiven que lela 2 veces porque dixen eu, non me creo que vostedes, estando gobernando, veñan aquí con esta moción. Entenderíao cando facían oposición, porque facían unha oposición que todo lle valía, pero gobernando o Concello, de verdade que non é ético, nin ten peso político a moción. E logo decir que teñen que reaprobar porque resulta que non votou. E que lle temos que pedir a vostede cando todos os proxectos estratégicos de Poio estiveron bloqueados anos, porque neste Concello non estaba gobernado o Partido Popular, polígono de Fraga Moreira, PO 308, depuradora, e podemos seguir. Que facía vostede? Tamén o tiñamos que reprobar a vostede. É dicir, eu creo que hai que ser un pouco serio, que hai que darlle seriedades ao pleno, e o que non podemos é precisamente esa política de embarrar, de confrontación, de ruído, de todo vale, que a xente xa está cansada diso, traela tamén ao Concello de Poio. De verdade, a min o único que podo decir é que me parece pouco seria esta moción. Pareceme vergoñento, ademais, que veñan con cuestións así, cos problemas que teñen hoxe día os veciños, que non lle importan a ninguén, sinceramente, que nada van a ter que ver co desenrolo do proxecto de Campelo ou con outros proxectos, e que simplemente coa única intención de vir aquí a facer un mal uso partidista do pleno que representa a todos os veciños de Poio. máis nada. Ten a palabra o portavoz do Partido Socialista. Este chega. Bueno, a ver, eu creo que esta moción é absolutamente ridícula, infantil, denota do que está pendente o señor alcalde, que siga anclado na oposición. Evidentemente non di a verdade, non di que non apoia, non di que mastiven. E mastiven non era un proxecto para apoio, eran 56 proxectos para toda a provincia, eran proxectos porque deixaron fora por sectarios, por manipuladores, porque a Diputación actual se volveu a convertir nunha institución sectaria que deixa fora os concellos que non son da súa cor. Por iso, ese voto. Pero non tuvo ninguna consecuencia para apoio, que é o que vostedes manipulan e enganan, porque están acostumados precisamente a eso. A mí me gustaría saber que votou o señor Moldes cando foi diputado, por exemplo, no Plan Concellos, ou que votaba nos investimentos iguales que estos, un plan de infraestructuras para apoio. Que votaba o señor alcalde? A favor, non? Moi ben. Evidente que é unha moción que está preocupada non por Pollo, está preocupada por Gregorio Agís. Tuveron unha semana mala, porque claro, tuvo que ir a firmar o tema da depuradora, que non existía, tuvo que ir ali. Nos enteramos que está enterrando o convenio histórico comprometido cos colectivos para Covelo. Nos enteramos esa mentira fragrante do centro deportivo, do complexo deportivo da Seca, que é un gran invento, unha gran mentira. E logo a mí me ofende personalmente que vostede diga que eu non velo por os intereses de Pollo, non? Cando precisamente me caractericei por traer fondos para este municipio. E vostede, mentras eu traía fondos, se encargaba exactamente de todo o contrario, non? É maravilloso recordar esa bueno, pois non sei como chamalo, que coa súa compañeira Rocío Cochón, esa plataforma que creou para frenar o polígono de Fraga Moreira, que como consecuencia Freud se foi para Barro e as consecuencias que iso ten para a economía de Pollo. Eso como chama? Esa traición como chama, señor alcalde? Esa vergoña que o perseguirá toda a vida, ou todo o que fixo para que non chegara depurador a Pollo, con aquelo indo ao notario, con aquelas declaracións ridículas dicindo da ubicación, falando de que tiña que ir en Pollo porque era imposible que fora en Sanxenxo. Vostede, de feito,
e se caracteriza por o ruído, polo marrullero, por ser unha persona conflictiva. Na Diputación todavía falan da súa herdanza, do que vostede facía ali, que facía o mismo que facía aquí, que era crear lío, confrontación, levar xente ao pleno, a unha institución como a Diputación, que tuvo que facerse un reglamento precisamente para que vostede non pudera facer o que facía, que era montar lío todos os días, o que fixo co cementerio, que lle quedou feito e agora converteu nun basurero engañando os veciños, que lle decía que iban a ser propietarios e resulta que sacou máis decretos de concesión que ninguén. Bueno, vostede se caracteriza precisamente por bloquear Pollo, por ter paralizado Pollo, por non... Cuanto peor, mejor. A vostede nunca lle importou eso. E nos presenta esta moción que non é nin de reprobación, porque non son nin valientes, son as cobardes, para facer un uso partidista da institución. Deixenme, por favor, non fale por detrás, senón non me podo centrar. Se non confía no interlocutor, defendo a vostede. Está nervioso. Entón, esta maniobra de distracción tan ridícula, tan absurda, que non ten nin pés nin cabeza, que non ten recorrido ningún, é bastante patética porque o define. Vostede está todavía na oposición. En vez de estar centrado no goberno, de estar centrado en conseguir investimentos, en traer iniciativas que vayan máis alá da propaganda, é dicir, que se materialicen, porque de momento vostede está vivindo do pasado. Fíxese se vive do pasado, que está máis preocupado de Gregorio Agís que de Pollo. Eso demostra que é unha persona insegura, unha persona débil. Porque desta moción non ten un pase. E vostede o sabe, porque yo din, e porque lle din que é unha maniobra de distracción absolutamente ridícula, que non ten ningún fundamento. Porque non supuxo ninguna pérdida para Pollo. Non supuxo a falta de €1 para Pollo. En cambio, a súa, sí. E logo lle lerei actas onde vostede votou en contra dos intereses de Pollo e aplicando o seu criterio, o seu rasero, debería dimitir, porque se o que di aquí nesta moción é certo e realmente o cree, cando lle saque as actas do que votou vostede, debería dimitir. Vale, o que pasa é que xa sabemos que vostede non se caracteriza precisamente por ser coherente. Sí, ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Señora Caldas, non sei se non lle parece serio poder construir o centro de maiores de Pollo. A nós parécenos moi serio. Por iso traemos esta moción. E o señor Agís, eu xa o dixen varias veces. Vostede, a verdade é que nunca pensou verse aí, na bancada da oposición, e sabémolo, nunca o pensou. E entendo, porque o sabemos, que a oposición non é agradable, e iso lle supón unha enorme frustración, esa é a realidade. Entonces, pois canaliza esa frustración así. Antes de empezar ni tan siquiera a legislatura, votou vostede en contra do proxecto de reforma do entorno de Viñas, de Camiño Laxes, e así sucesivamente ata o día de hoxe. E xa lle digo que quero ceñirme a súa actuación como a deputado provincial. É o que quero facer, porque se me poño a pensar no noso Concello, pois sería moi sinxelo facer referencia a moitísimas actuacións do seu boicot. Bueno, vémolo en cada pleno. Tamén podemos hacer un inciso, o boicot de Campelo, o entroido de Campelo, e 1000 exemplos máis. Pero iso non nos corresponde a nos valoralo. A nos non nos corresponde eso. Se repite, como candidato eso son os veciños, ou o seu partido, ou en maio, esos son os que o teñen que decir. Pero, bueno, inda que, a cousa non sei como lle pintará, pero eu, se me permite unha recomendación, sei que o papel da oposición se lle está facendo difícil, e que a estas alturas xa non hai maneira de cambiar o chip, non? Pero hai un papel para a oposición constructiva, de non votar todo en contra, de non ser destructivo, de non ir cos insultos, a bulla, vale? Sae hoxe vostede falando na prensa, falando
de terapia, eu non sei como calificar eso, a verdade. Fala de que este goberno ten frustración, pero que frustración? Se temos o apoio da xente, estamos gobernando, estamos solucionando problemas da veciñanza, terá frustración vostede, porque contaba conseguir no goberno local, no goberno provincial, e os veciños lle dixeron que non. E iso sí que é frustrante. Imagine como estará vostede, de frustrado, que leva 2 plenos seguidos dicindo que fixo máis vostede como concelleiro que outros como alcaldes. Pero non pode pagar esa frustración coa veciñanza. Eso é o que lle queremos decir, señora Gis. Vostede parece que está confundido. Isto non é unha reprobación. Non é que non o quixéramos poñer, non. É que non é unha reprobación. A vostede xa o reprobaron os veciños de Poio. Isto é unha chamada de atención, porque vostede sabe perfectamente que meteu a pata. Esta iniciativa só busca facerlle ver eso, que meteu a pata, que así non, señora Gis, así non. Nesa votación de deputado, houve deputados socialistas, compañeros seus, que pensaron nos seus veciños, que votaron que sí, aínda que haxa que apoiar algo que fai o Partido Popular. Eles votaron que sí, e vostede non. Vostede púxose do lado dos concelleiros de Vigo, e claro, señor Regades, a ver Caballero, que se apoio non lle dan 800.000 euros, non lles importa, pero vostede é concelleiro de Poio, señora Gis, é concelleiro de Poio, e pode vostede poñerse como queira, pero actuou mal, non defendeu os intereses dos veciños de Poio, nin dos veciños que o votaron con V, nin dos veciños que o votaron con B. Moi ben, ten a palabra o portavoz de Benega. Facíame unha interpelación a portavoz do Partido Popular, decíase para mí non era importante que se realizara un proxecto en Campelo. Vamos a ver, é que esta moción non fala dun proxecto de Campelo. Vostedes están traendo unha moción para vir aquí a berrarlle o concelleiro do Partido Socialista porque non levantou a man nunha votación de 56 proxectos na Diputación de Pontevedra. E claro, e os veciños estarán pensando, pero porque o concelleiro socialista non levanta a man, iso quere decir que non se vai a realizar o proxecto en Poio? Non, entonces, é dicir, que repercusión ten esta moción? Vir a berrarlle a Gregorio e decirlle o que ten que facer? Ou decirlle como se ten que comportar o seu partido ou como teñen que votar no Partido Socialista? De verdad que non teñen outra cousa que facer que vir a este pleno a berrarlle a Gregorio? A ver, eu de verdad, mire, cando falemos e traiamos mocións serias, interveño. Cando veñamos con tonterías deste tipo, de verdad, vou optar por non intervir, por non darlle máis contido a un pleno que o que pretende facer é embarullar, e se o sentido dos plenos de Poio van a ser así, pois desde logo malimos. Non sei quen lle asesorou traer hoxe esta moción, pero creo que se equivocaron. Sinceramente, creo que se equivocaron. Ben, ten a palabra o portavoz do Partido Socialista. Contan tantas mentiras que é tan difícil seguir o ritmo. Isto é unha pataleta, unha perda de tempo ridícula, e a oposición non debe ser tan mala cando vostedes siguen anclados nela. Porque dígame vostede que isto senón un acto de oposición ridículo, que denota frustración, efectivamente, denota pois que están preocupados, non por Poio, non están preocupados por gobernar, están preocupados por Gregorio Agís. E logo, digo, apoio da xente. Bueno, apoio da xente se demostra en cada elección, e virá o tema. Pero vostede, como secretaria desa plataforma de Fraga Moreira, que bloqueou durante tanto tempo, eso sí que foi miserable e asqueroso para Poio. E se acorda que para vostede lle parecía pouco 23 euros. A ver agora canto pagan, Vale, espero que sean coherentes, 23 euros lle parecía moi pouco. A ver agora canto se vai a pagar. Bueno, vostede dixo aí unha serie de cuestións de que Gregorio Poio, porque non defende os intereses. Mira, que intereses defendía Moldes cando votou en contra de todos os plans concellos da Diputación de Pontevedra, do cal Poio recibiu máis de 5 millóns de euros? Me pode decir? Vostede non é de Poio?
O reprobaron a vostede por votar en contra de todos os plans concellos. Señor alcalde, votos a favor, votos en contra, abstencións. Queda aprobado por 14 votos a favor, unha abstención e 12 votos en contra, incluído o seu. Dase conta que hipócrita é. Plan concellos. Plan concellos. Pois mira, en Campelo, a baixar Padre Avelino, o muro, os muros, aportación para as estradas de Campelo, 3 millóns de euros. Dase conta a súa hipocresía barata e miserable. Sabe canto que aprobou, que votou vostede no de Porense, que é un plan como este? Abstívose. Teño aquí acta, aprobada 12 votos a favor e 12 abstenciones. Dase conta do hipócrita que é. O que denuncio da Diputación é isto. Isto é unha noticia de agora. La Diputación de Pontevedra aparta el secretario, un secretario que leva desde os anos 80 na Diputación, por denunciar ilegalidades en los procesos de selección de personal. Isto é o que eu denuncio da Diputación. Pero pola miña culpa, Pollo non perde un peso, Pola súa sí. Vale? Porque vostede encabezou plataformas en contra de Pollo, porque vostede bloqueou proxectos estratégicos para Pollo, porque o que fixo co cementerio, coa PO 308, coa depuradora, co Fragamoreira non tiene un pase, vale? E o mismo que me acusa a min, vostede votou en contra de 5 millóns de euros, e me di a min que votei, que me estiven por 500, que ademais chegaron 500.000 euros. É vostede patético, señor Moldes, patético. Aquí ten as actas, en contra. E abstívose nos plans de investimento, cando vostede era diputado provincial. Ademais da imaxe lamentable que deu, do recordo que deixou na Diputación, sale sempre a colación a súa xestión. O propio Partido Popular, no mandato anterior, rehuía da súa forma de facer oposición tan lamentable, porque facía o mismo que facía aquí, que traer líos, problemas, mentiras, manipulacións, envenenar a convivencia e generar problemas. Eu non estou frustrado. Eu, afortunadamente, teño vida fora da política. Eu teño profesión. Ve a diferencia. Vale? Eu estou feliz na oposición. Feliz. Non teño ningún problema. O que está moi contento coa oposición é vostede porque é incapaz de asumir que é o alcalde, que asumir que ten que gobernar. É realmente patético. É realmente patético. Vostede é o alcalde. E o alcalde ten unhas responsabilidades e ten que ter unha seriedade, unha lealtade e un respeto pola verdade. O que fai vostede de propaganda e mentira sistemática o define. E, señor alcalde, un consello que lle vou a dar: cambie, porque isto non lle beneficia. E a xente o sabe e lle perxudica. Hai que ser un poquinho máis humilde, e lle iría mellor. Fágame caso, lle iría mellor, porque esta forma que ten de actuar non lle beneficia. Moi ben, ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Para nós, máis de 800.000 euros para Campelo, para o Centro de Maiores de Campelo, é moi importante. A portavoz do Bloque Nacionalista, como cando presentamos o proxecto non tiña claro destinar en exclusividade esa compra ao centro de día, quizás que quería compaxinalo con outras actividades, quizás non lle dea tanta relevancia, pero para nós é un proxecto estratégico. É que un membro desta corporación, na súa condición de deputado, non respaldase este proxecto, foi a causa de traer aquí esta moción. Porque os membros desta corporación temos a obriga de defender os intereses dos veciños e das veciñas de Poio, tanto se estamos no goberno como se estamos na oposición. E tanto se nos sentamos neste pleno como noutras institucións, especialmente se un forma parte delas pola súa condición de concelleiro de Poio. É unha honra representar os veciños, pero tamén conleva unhas obrigas e unhas responsabilidades. A máis importante, repito, antepoñer os intereses dos veciños aos nosos intereses políticos, as instruccións ou os intereses dos nosos partidos. Unhas responsabilidades
que consideramos que non está cumplindo vostede, señora Gis, é o noso deber recordarlo. Non é unha iniciativa agradable, tampouco o é para nós. Esa é a realidade. Pero moito menos agradable é ver como un membro desta corporación non fai gala de Poio, non defende Poio e non busca o mellor para Poio en todas as institucións e en todos os ámbitos. Gracias. Ben, eu non tinha pensado intervir nesta moción, pero bueno, despois que dixeron as cousas, pois vou a intervir. Primeiro, decir, por moitas opinións que vostede poida decir, opinar, de momento, a única persoa, o único concelleiro que ten nun acta e nun vídeo un voto cunha subvención, cun plan, se ha aprobado os proxectos e finalista é vostede. É dicir, vostede aí quita... A ver, teño aquí as actas. eu non interrumpín. Un alcalde non pode mentir. Coño, sea sincero, diga a verdade unha vez na vida. Unha vez. Non teño máis que falar. É dicir, despois da demostración de educación do portavoz do Partido Socialista, xa non hai máis que decir. Votamos. Votos a favor? Votos en contra? Hai outra moción do BNG. Ratificar a urxencia. Sí. Unha explicación Queres dar unha pequena explicación, Marga? por urxencia. Ou votamos directamente? Sí. Sí. Votos a favor? Vale. Y esta moción, bueno, antes de dar lectura á moción, solamente quería facer unha pequena alusión por interpelación, non o pude facer antes, non o suelo facer, pero bueno, eu creo que ás veces tamén hai que decir as cousas. Vostede que dixe, a mí non me importa a gardería. Mire, a primeira en preocuparse de ir a ver a gardería con proxecto igual ou con proxecto diferente foi esta concelleira que está aquí sentada. Eu non presumo, a mí non me gusta presumir de nada, porque todos estamos aquí, estamos para o que estamos. Pero a primeira en ir e preocuparse cando esa gardería estaba cerrada e nadie miraba para ela, foi a presente aquí sentada. Nada máis. E con isto vou a dar inicio á moción. Esta moción que trae o BNG é en relación á defensa dos traballadores e traballadoras galegos contra a criminalización das baixas laborais por parte do Goberno da Xunta de Galiza. E vai a ser interesante tamén saber cal vai a ser a votación deste pleno, posto que é unha cuestión que nos afecta a todas e a todos, porque todos podemos, nalgún momento da nosa vida, ter que coller unha baixa laboral porque físicamente ou mentalmente non nos atopamos en condicións de realizar un traballo e porque algún médico nos dou esa baixa laboral porque considera, baixo o seu criterio médico, que non podemos realizar o traballo. E esa precisamente é a esencia da moción que vou a presentar, porque precisamente a Xunta de Galiza ven de presentar unha medida que afecta precisamente en materia laboral a incapacidade temporal sobre as baixas. O que quere é endurecer o control sobre as baixas que se decretan por parte, neste caso, dos facultativos sanitarios. Nos entendemos que é importante traer esta moción porque, por unha parte, entendemos que está criminalizando aquelas persoas que, por cuestións de saúde, teñen que coller unha baixa e, por outro lado, tamén está cuestionando a labor dos profesionais sanitarios, que son os que decretan as baixas laborais. Por esta cuestión, e porque é unha cuestión, a traemos de urxencia, porque aparte foi unha cuestión de recente debate e anuncio, e creemos que, neste caso, o pleno do Concello de Poio, pois tamén ten algo que decir ao respecto.
O problema que temos os galegos e as galegas non é un absentismo xustificado, é dicir, non é que a xente falte a traballar porque quere. O problema que temos é que temos unha sanidade deficiente e o mellor, precisamente, se a nosa sanidade non estivera como está, pois igual a xente non tería que recurrir a ter tantas baixas, porque o mellor tería a súa atención primaria o día e podíamos previr enfermidades que logo conlevan a que teñamos que ter baixas laborales. Entonces, o primeiro que ten que facer a Xunta é non criminalizar a quen colle unha baixa, senón mellorar a sanidade pública para que as persoas non teñamos que coller baixas para evitar e previr que nos poñamos enfermas. Por outra parte, tamén fala de que, falamos nós nesta moción de que existe un colapso na sanidade pública, de que hai unha privatización encuberta por parte da sanidade e que esta solución de atentar sobre os dereitos das persoas a nun momento dado da nosa vida ter que coller unha baixa laboral non é a solución. Por iso traemos aquí estes acordos que din, primeiro, a Corporación do Concello de Poio amosa o seu rexeitamento á proposta irresponsable da Xunta de Galiza de endurecer e dificultar o acceso ás baixas laborais por considerar que criminaliza de xeito inxustificable a clase traballadora galega. Segundo, o Concello de Poio solicita á Xunta de Galiza pedir desculpas públicamente ás traballadoras e traballadores galegos polas acusacións intolerables e fraude vertidas desde a presidencia do Goberno galego. Terceiro, o Concello de Poio insta a Xunta de Galiza a, primeiro, a reforzar de xeito inmediato o personal da sanidade pública, especialmente en atención primaria, como medida necesaria para garantir unha atención rápida e eficaz. É precisamente que se reduzcan os tempos de espera e de recuperación, porque hai moita xente que estando de baixa laboral ten graves problemas, ten dificultades para poder ir ao médico de cabeceira para que lle poida renovar a baixa, porque o mellor non hai médico de cabeceira para poder ir, e iso tamén dificulta. E iso é algo que me este escoitando sabe que se vive no día a día. Por outro lado, abandonar calquera estrategia de privatización da xestión da saúde laboral a través das mutuas, por ser unha deriva vulnerable para o sistema público e os dereitos laborais dos traballadores. Incrementar as políticas de prevencións de riscos laborais e vixiancias sobre a sinistralidade para frenar o elevado número de accidentes e mortes no traballo en Galiza, que iso sí que é unha medida necesaria e non criminalizar a xente por coller baixas. E, por último, dar traslados deste acordo que tomaríamos hoxe aquí no pleno e que eu pido ao Partido Popular que vota a favor. Entendo que o Partido Socialista nos apoiará nestas pretensións que traemos, pero gustaríanos que tiveramos unanimidade no pleno, porque a veciñanza que este escoitando hoxe, miren vostedes, se non é importante que non nos quiten o dereito a poñernos enfermos e a poder seguir mantendo o noso posto de traballo. Máis nada. Moi ben, ten a palabra o portavoz do Partido Socialista. Sí, a ver, estamos de acordo, vamos a votar a favor. É certo que se fixou unha absoluta manipulación, porque hai que diferenciar claramente entre a diferencia que hai entre o absentismo laboral ou a incapacidade temporal, non? Parece que un que está enfermo porque quere, non? Evidentemente, hai que establecer mecanismos de control e mecanismos xestionados por persoal facultativo, non por empresas privadas, que permitan dirimir esa cuestión. O que non se pode criminalizar aos enfermos polo feito de ser enfermos. Eso é o que non ten un pase. E logo tamén esta incorporación ao traballo por parte das baixas tamén depende en gran medida das listas de espera. É dicir, si para acceder ao médico, si para que te atendan tes que esperar un mes ou 2 meses, evidentemente
o tempo que tardas en incorporarte ao posto de traballo é moito maior. E non falemos tampouco do que representa en canto a diagnóstico, probas, placas, tratamentos de rehabilitación e todo este acompañamento sanitario coa atención primaria nas condicións que a ten esta xunta e que, bueno, de feito, eu sosteño e o sostuven sempre que se está degradando a atención primaria precisamente para orientala hacia o sector privado. Antes se facía un alegato aí do importante que é o centro de día de Campelo, que estamos completamente a favor, e efectivamente o que a nós fíxese estamos a favor, que o que nos preocupa é que non se lle axudica unha empresa privada para privatizar efectivamente. O Concello pon os recursos, o Concello pon o diñeiro e logo ven unha empresa amiga a xestionalo. Estaremos pendientes deso. Fíxese se estamos a favor de que se faga, que velaremos para que se faga como un servizo público. E co tema pois, pasa algo parecido. A privatización, os tempos de espera, as listas de espera, a degradación da atención primaria contribúe de maneira decidida a que a xente se incorpore ao seu posto de traballo. E criminalizar aos enfermos pois é avanzar nesta propaganda na que nos ten acostumados o señor Rueda. Por lo tanto, o que se pide é que se incrementen os cuadros de personal, que se mellore a atención primaria, que non se prime a atención privada con respecto á sanidade pública, e o que temos dito e defendido neste pleno sempre que tuvemos a oportunidade de facelo, a través de mocións, a través de manifestos na defensa do que a sanidade pública, porque tamén ten esta proyección en canto a as baixas laborales. Por lo tanto, estamos a favor da moción e a votaremos a favor. Gracias. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. En relación a esta moción do Bloque Nacionalista, teño que dicir que é sobre unha proposta que vostedes nin sequera coñecen. É un plan anunciado hai poucas semanas que nin sequera está desarrollado. Vostedes mesmos o recoñecen na exposición de motivos. No marco do debate de política xeral, o que vostedes chaman Estado da Nazón, Alfonso Rueda presentou como principal medida en materia laboral unha proposta dirixida a endurecer o control sobre as baixas. Iso é o que din vostedes. Voulle dicir exactamente o que propuxo o presidente do Parlamento Galego o 8 de abril. Máis control e mellor atención ás baixas laborais. Especialmente eso, con especial énfase na creación de unidades especializadas para a atención e control das baixas máis comúns. Pero claro, aquí estaba a señora Pontón, escoitou laboral e xa mandou meter en todos os concellos a mesma moción, sen coñecerse que era o plan. Vostedes xa saben que vai a ser malo porque o fai o Partido Popular. É así. A verdade é que este plan, tal como explicou o presidente, non criminaliza a ninguén, non acusa a ninguén, nin ataca a ninguén, senón que busca mellorar os procesos, porque sempre hai unha marxe de mellora. Eso é así. E sabe o todo o mundo. Este vai a ser un plan integral, completo, que ademais anunciouse que se fará sempre dende o diálogo social, é dicir, con sindicatos patronal, pero sobre todo é un plan que quere mellorar con unidades especializadas nas causas máis frecuentes das baixas laborais, para axudar aos médicos, non para señalalos, para reforzar o sistema e garantir os dereitos de todos, tamén das persoas que están de baixa, como é o seu dereito, nunca para debatir o sistema, senón para axilizar procesos, reducir tempos innecesarios, sempre con garantía, con rigor, con respecto aos dereitos dos traballadores. Faltaría máis, pero claro, o Bloque Nacionalista di non, pois non é unha novedade, a verdad. Aínda que sexa bo para os traballadores, bo para os profesionais sanitarios, pero tamén para a competitividade e para as empresas de apoio de Galicia.
O BNG di non, sen ler, sen agardar, sen coñecer, sempre di non. Bueno, sempre di non en Galicia sí, sempre di non, porque, aínda que pareza paradóxico, en Madrid din sempre que sí, ou polo menos moito non protestan. Son moi duros aquí, pero moi blandos e moi calados co goberno de Pedro Sánchez. Esa é a realidade. Porque estou vendo que aquí xa van a saco contra un plan que nin sequera coñecen e sobre o que aínda non se pronunciaron os profesionais, pero os médicos están facendo folgas contra o estatuto marco do goberno central e aí non se lles escoita, oi. Nin o BNG, nin a CIGA, unha casualidade. E resulta que o goberno de España, do Partido Socialista, leva meses anunciando iniciativas similares para abordar as baixas nun contexto no que España está á fronte na clasificación da Unión Europea en absentismo laboral e duración das baixas, incluso con propostas de seguimento dos absentistas máis reincidentes, e aí nin BNG, nin PSOE, nin Yolanda Díaz din nada, non se lles escoita. Entón, non me quero estender, pero non podemos apoiar os acordos desta moción, basicamente, porque non teñen ningunha conexión coa realidade, nin con ningunha proposta real que se fixera por parte do goberno galego. Gracias. Ten a palabra a portavoz do BNG. Pois a nos preocúpanos, vostede dino, é que o presidente dixo, eu anotei o que dixo, que iba a levar máis medidas, o sea, que iban a controlar, que o iban a facer a través de medios de control, entendendo que van a utilizar mecanismos. Se ti queres controlar algo, é porque entendes que iso non está funcionando ben, senón para que o queres controlar. E se vas a crear unidades de control, é porque vas a controlar, digamos que esas baixas laborais. Eso o dixo o seu presidente, non o digo eu. E, ademais, o reseñou como unha das medidas en materia laboral. E claro que nos adiantamos, porque nos preocupa, e porque entendemos que sinalar as baixas laboral cando Galiza neste momento é a segunda máis baixa de todo o Estado español, pois entendemos evidentemente que o foco está mal posto. Ese non é o problema, as baixas laborais. O problema precisamente está nas esperas sanitarias e nos problemas que teñen coa sanidade pública. E claro que vamos a defender os traballadores, e se defender os traballadores significa decir que non a medidas que consideramos que non son oportunas e que a maiores vulneran dereitos, pois claro que o vamos a decir, e cando teñamos que decir que sí, diremos que sí. Porque disto vai a democracia de opinar, de votar, de aportar e de construir. Niso estamos. Pareceme moi ben que xustifiquen que van a votar en contra ou se van a abster porque isto inda é un anuncio que inda non está recollido en papel, pero nós queremos adiantarnos a que isto se recolla en papel. Sabemos que vai a ser unha acción de maneira inmediata, está anunciado e se vai a realizar, dende logo non podemos deixar de defender os intereses das traballadoras e dos traballadores e de lembrarlle a xente que o foco non está nas súas baixas, senón está na mala xestión sanitaria que ten este país. Ten a palabra o portavoz do Partido Socialista. Sí, das súas palabras se desprende claramente cal é o problema. É dicir, se o fai o Estado es malo e se o fai a Xunta es bueno. Vostedes son incapaces de votar en contra dos intereses do seu partido. Son incapaces de votar, discrepar do seu partido porque son reis do seu partido. Neste caso, creo que é evidente que ao marxen de que haya que regular, de que haya que facer as cousas ben, de que haya que adoptar medidas de control, o que non se pode criminalizar, o que non se pode decir o que se dixo cando é imputable precisamente a mala xestión en canto aos tempos de espera, en canto á atención primaria. Entón, non é responsable, o responsable dun dirixente non é primeiro
quentar a las masas e logo vir a apagar o fuego. O razonable é adoptar medidas responsables para resolver situacións concretas e non necesariamente plantarlle lume á sociedade como fixo neste caso Rueda. Vostede mismo di que no goberno de España se están adoptando medidas, pero se adoptan medidas con discreción, con sistemas que melloren a atención para facilitar a incorporación moito máis rápida das persoas que teñen unha situación médica que lle impide traballar, pero vostedes non, empezan polo final, iso é o que se lle reprocha. Entón, máis sanidade pública, un sistema público, non privado, que é o que nos tememos que quere implementar a Xunta, un sistema público que controle, que agilice e que facilite a xestión das baixas. Iso é o que procede, o que defendemos os socialistas e o que debería defender o Partido Popular se realmente creera na sanidade pública e no delito dos traballadores. Gracias. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Como xa indiquei, tanto Galicia en particular como España en xeral afrontan o desafío relevante ante o impacto do asentismo laboral e as baixas ou as incapacidades temporais. O Goberno de España si puxo o foco no asentismo, con propostas de seguimento dos absentistas máis reincidentes. Esa sí que é unha proposta. Pola contra, o obxectivo da Xunta, que aínda se está a desenvolver e que se fará, insisto, con diálogo social e falando cos profesionais, sindicatos, patronal, cos traballadores e con todos, como facemos as cousas no Partido Popular, non é outro que abordar un plan integral que permita reducir o seu impacto, reducir as baixas evitables, co foco na prevención de riscos, por certo que hoxe o día, e o benestar laboral e a optimización dos procesos, e, como non, loitando contra os abusos. O asentismo laboral é unha realidade que ten consecuencias sociais e un impacto económico de máis de 2.200 millóns de euros en Galicia, e abordalo require rigor e responsabilidade. Por iso, o Goberno galego vai analizar as causas e as consecuencias das baixas, sempre desde o máximo respeto aos dereitos lexítimos dos traballadores, de deseñar un plan integral para reducir o impacto, reforzando a prevención de riscos, insisto, e mellorando o benestar social. Sempre, unha vez máis, dende o diálogo social. Pero, ademais, lles vou a dicir o de sempre. Falan da siniestralidade laboral cando Galicia reduce a siniestralidade laboral. Falan do gasto sanitario cando o gasto sanitario en Galicia medrou un 51,4% dende 2009 cos gobernos do Partido Popular, e tamén medrou o gasto en atención primaria dende 442 millóns de euros a 657 millóns. Melloraron as listas de agarda, que están en moito mellor situación que no resto de España, con 63 días fronte aos 102 días do resto do Estado para consultar un especialista, ou 73 días fronte aos 121 para unha cirurxía menor. Eses son os datos de Galicia. Hai moitas cousas que mellorar, por suposto, e como saben, desde este grupo sempre apoiamos todas as iniciativas para mellorar o sistema sanitario, sempre. E a atención aos nosos veciños, sempre o fixemos así, no goberno e na oposición. É como está traballando a Xunta de Galicia. E precisamente cando se anuncia un plan, outro máis, para reforzar aos profesionais da saúde, especialmente na atención primaria, con unidades especializadas para as baixas, iso é do pouco que se sabe deste novo plan. E vostedes presentan unha moción para dicir que non. Pois nada, pois así o BNG. Grazas. Ben, ten para pechar a portavoz do BNG.
Simplemente para pechar o debate, eu creo que quedou bastante claro cales son as pretensións da moción, creo que tamén quedou bastante claro cales son as pretensións do Goberno galego, creo que quedaron claras na moción do BNG, pero tamén quedaron claras por as declaracións da portavoz do Partido Popular. Hai unha cuestión que é a esencia da moción, criminalizar as baixas laborais non vai a solucionar un problema. Si realmente todo está tan ben como di a portavoz do PP, non entendo por que hai que controlar as baixas laborais, se todo está ben. Está claro que o foco do goberno non está sendo o correcto e nós temos que vir aquí e denuncialo. Xa solicitei a miña petición de que poidese ser unha moción unánime, vexo que non vai a ser así e, bueno, seguramente que teñamos que vir aquí con outra moción cando aproben ese plan e xa estemos directamente perxudicados por esas medidas que quere tomar o goberno galego. Cando a traia, lembrareille todo o que dixo hoxe neste pleno. Mais nada. Moi ben. Abstencións? Votos en contra? Votos a favor? Ben. Siguiente punto, actividade de control. Sí, damos conta do estado de execución dos acordos e máis dos decretos da alcaldía. Nada. Listo. Rogos e preguntas. Sí, alcalde, estamos en abril de 2026. Quería saber, a día de hoxe, que me diga cando Valoriza vai abandonar a nave de Campeiro, cita nas inmediacións da Vila da Granja. Vostede recorda que foi un desexo que lle pediu os Reis Magos. Vale. Pois nós esperemos que os Reis Magos cumplan e non tan solo que saia da zona da canteira, sino que tamén saia da Rúa de Beiramar, que foi onde levaron vostedes, e esperar buscar unha solución conxunta e eliminar, en este caso, calquer sede que poida ter Valoriza en Campelo, que recordo que na Rúa Beiramar foi vostedes que na levaron e a día de hoxe é a sede oficial que ten Valoriza no Concello. Pero bueno, eu son unha persoa de fe e, como vos dixo aquí, era un desexo que lle pediu no mes de decembro os Reis Magos e eu espero que os Reis Magos lle cumplan ese desexo e que, dunha vez por todas, pois vexamos nunha ubicación idónea para unha instalación como unha empresa desas características. Ben, vou coa segunda, simplemente por interpelar. Vostede, eu fixen un desexo, pero vostede lle fixo unha promesa. Pero pregunta, perdón, a ver, eu simplemente para aclarar. No reglamento ben claro que no turno de rogos e preguntas non hai interpelacións. Logo, usted preguntou e contestei, ten outra pregunta. Sí, teño outra pregunta. Pois veña, a seguinte pregunta. Vale, vou a facer a miña exposición para facer a Con toda pregunta. libertad, con toda libertad, decir que non hai problema. Sí, pero deixeme que comece a miña exposición, que agardo que non sexa un desexo, senón que sexa unha promesa, porque aquí non pedimos desexos, senón que queremos promesas e queremos feitos. Eso, aí estamos de acordo. Nos queremos feitos. Precisamente o que fai vostede promesas aos veciños, e aquí falamos de promesas, non de desexos aos Reis Magos. Confíe nos Reis Magos. Sí. Confío nos feitos e, sobre todo, confío nunha cousa que está por encima dos Reis Magos, que é na palabra, que ten moito peso. Ben, traemos hoxe aquí e quero traer unha preocupación e, sobre todo, unha cuestión que nos están preguntando moitos veciños e veciñas, concretamente na zona de Combarro, e que nos gustaría pois aclarar aquí. Unha das preocupacións que nos manifesta, sobre todo agora que está cerca de chegar a época estival, é sobre o aparcadoiro de Combarro. Hai unha zona que está para residentes e a preocupación que teñen os veciños é cando comece a época estival
e sabemos pois o número de vehículos que chegan sobre todo a un lugar como é Combarro, como se vai a garantir que os residentes poidan ter ese aparcamento reservado para residentes e non para persoas que non sexan residentes, xa non vou veciños de Pollo, persoas que nos veñen a visitar. Para resumir a pregunta, como vai a controlar o Concello poder garantir eses espazos para os residentes de Combarro? Ben, eu creo que bendito problema. Fai 3 anos os veciños de Combarro o problema que tiñan era que non sabían onde aparcar. Ahora a dúbida que teñen é como van a controlar eses aparcadoiros. Pero bendito problema. Porque ata fai 3 anos o problema era que non tiñan onde aparcar. Nin residentes, nin visitantes, nin turistas, nin 24 horas, nin residentes no núcleo de Combarro. Logo, bendito problema. Pois non se preocupe. Nos o que estaremos fixemos un análisis claro de como debe de funcionar o aparcamento e temos claro onde hai que actuar, como hai que activar, pero lle podo garantizar aquí e públicamente que estén tranquilos os veciños de Combarro, que vai a estar controlado, regulado e, sobre todo, en este caso, solucionado. Como dixo vostede non vive de promesas, senón que vive de feitos. O noso compromiso foi crear 1000 plazas de aparcamento en 4 anos e creo que se incrementaron máis das 1000 plazas cos convenios todos que se firmaron con Portos de Galicia, con máis de 7000 metros, e bendita preocupación. Todo se pode mellorar? Todo. Pero que a preocupación desas persoas que lle trasladaron a vostede fai moi pouquiño, fai 3 anos, era que non tiñan onde aparcar. Ora a preocupación é regular, pero que fai 3 anos non tiñan onde aparcar. Non sabe como se vai a facer. Non se preocupe, vai a ver. Coñecendo a súa resposta, entendo que a día de hoxe non o sabe. Non se preocupe. Ben, queda claro. Eu tiña unha pregunta para a concelleira de Turismo. Hoxe enterámonos que os resultados das excavacións de Tambo xa están entregadas no Concello. Non sabemos nin cal foi o resultado, nin por que non están publicadas, entón, un pouco que nos contara e saber cando se vai convocar a comisión de seguimento. Primeiramente, daremos traslado do informe na comisión de seguimento, unha vez que facemos esa comisión e cando facemos público, vale? Entonces, solemos facer unha reunión anual. Estamos prevendo a fecha, se antes do verán ou despois, pero como sempre faremos Vale, que recalcannos que van 9 meses. Remitiremos toda a documentación previa á comisión para que poida ser examinada e aí remitiremos o informe dos arqueólogos e despois de que a comisión coñeza o contido, pois xa faremos unha exposición máis aberta, quero dicir, xa aos medios de comunicación. Pareceme un tema bastante interesante como para que teñan xa aportación á comisión, inda que se convoque dentro de 2 meses, que poidan ter acceso a esa documentación con total calma e poidan revisala. Non vexo ningún inconvinte a que se lles poida dar traslado agora mesmo, inda que se convoque despois do verán. Sempre se fai así, o sea, cando se convoca a comisión, se recaba toda a documentación e se remite co tempo administrativo, cos plazos administrativos que regulan a comisión. Claro, eu digo máis que nada porque vai 9 meses da última comisión e os membros desa comisión, trasládanos a súa preocupación pola situación da illa. Bueno, pues foi xullo, entre xullo e setembro convocaremos. Boas tardes a todos e a todas. A seguinte pregunta dirixida, neste caso, ao alcalde. Quería preguntarlle se ten algún proxecto, algunha actuación en breve tempo na canteira da Graña. Sí, bueno, eu creo que todos somos coñecedores do tema. Fai pouco o sábado, anterior, ainda cun grupo e coa asociación de veciños de Campelo,
é dicir, outra organización estuveron ali visitando para tamén buscar distintas alternativas que se nos propoñen, e nosa preocupación, como todo o mundo sabemos, é os accesos, e neso estamos traballando. E ese proxecto tan secreto que nos pode decir, nos estuvemos ali con vostedes, quen o vai a financiar? Pode decirnos? En principio, calquer proxecto que se faga ali, o primeiro hai que ter claro que se quere o que nos propoñen, decir, neste caso un proxecto, un aproveitamento, non é un desarrollo en todo o que é a parcela, pero vai facer un aproveitamento tal e como está ahora a parcela, unha vez que teñan claro que nos presenten a proposta cando buscamos a financiación, sexa do Concello ou de outras administracións. Bueno, pues alégranos saber que se van a poñer as primeiras pedras para ter próximamente, oxalá, o poidamos ver nesta corporación o novo centro de saúde, porque se se poden facer outras cousas, pois tamén se poderá facer o centro de saúde. Entonces, bueno, en ese aspecto, pois nos alegramos de que eso vaya arriba, e xa que estuvo ali tamén recentemente, pois podían aproveitar todas estas visitiñas pois para limpiar un pouco e adecentar a canteira pois de todos os residuos que se foron levando todo este tempo caralho. Moitas gracias. Moi ben. O Grupo Socialista? Sí. Si é un robo para a Concelleira Delegada de Cultura, no último pleno se nos fixo unha comparecencia, isto sin estar no dedo do día, donde se nos daba traslado do expediente de actividades do Entroido 2026, donde nos decía que tiña toda a documentación e nos decía que tiña un informe xurídico favorable que avalaba efectivamente eso. Despois de pedilo por terra, mar e aire, estes días nos dan traslado da documentación e vemos que o informe jurídico non é favorable nin conclúe absolutamente nada. E di o seguinte: solicita a emisión de informe jurídico a propósito do expediente de referencia tal, entre o 2026 sobre o desenvolvemento do desfile de entroido realizado en Campelo o día 1/3/26, sin que o alcance da verificación do cumprimento da normativa que resulte da aplicación determine que a realidade ou o desenvolvemento dos feitos se poda corresponder co correcto cumprimento. Pois trátase o presente informe dun análise documental dos elementos que se poden ter aportado no expediente. Por tanto, informe jurídico favorable, nada de nada. É un documento que verifica simplemente a documentación que hai no expediente. Por tanto, engañou o pleno, fixo outro acto máis de propaganda e ademais di que o fixo cos colectivos, é dicir, que engañaron aos colectivos tamén. Non consta explícitamente a identificación do persoal auxiliar no expediente, nin tampouco ninguna referencia a policía local, pese a que o expediente resulta estar asignado ao departamento, tal. É dicir, informe jurídico favorable é mentira e documentación nada. E logo nos enteramos que o día 23 de abril entra por parte da DGT unha multa de 3.200 euros, porque o evento carecía das autorizacións pertinentes. E nos gustaría saber que ten que decir a isto. Bueno, primeiro eu non me darei a nadie, se ustedes sufrieron un informe jurídico, pois os problemas. Usted leo que quere, o informe tamén di que os eventos organizados polo propio Concello, como no caso de Entroido, poden quedar exentos de licencia municipal formal, como detalla o arquivo, tenemos que el plan de seguridad redactado está por encima de los requerimientos mínimos establecidos en la ley. Es decir, que tenemos permisos que incluso no tendríamos ni que pedir. Lo que pasa es que, la verdad, tirando as actas dos estudios anteriores a estar no goberno, como os expedientes estaban baleiros e non tiñan absolutamente ningún permiso, as carrozas, incluso de reis, estaban os remolcos sin homologar e cousas así bastante perigosas, para o meu parecer. Creo que a quen engana é vostede, que creo é unha cousa que tamén quero decir, aproveito, porque desde logo eu fíome dos técnicos que son os que fan o traballo exemplar, e son os que saben. O informe xurídico, usted leo o cacho que quere, e eu leo o resto que non quere ler, non? Plan de seguridade, permiso de DGT,
permiso de deputación, informe xurídico, temos outro informe aparte dese xurídico, por outro técnico, onde creo que a señora Gis debelle unhas desculpas por decir que facía expedientes ad hoc. Aí non lle vai pedir desculpas? Non, sigue non, estamos nos mallos e usted sigue co entroido. Entonces, o que sigue é vostede, non son eu. Pode explicar por que a DGT multa o Concello por non ter autorizacións? Pode explicalo? A DGT temos os permisos, igual que ten o enterro Pero de pode Lago explicar Fodorico, por que os multa, mesmos entón? permisos. Pode explicar por que ten unha multa? É Si unha todo multa está ben, sin- como di vostede. É que todo está ben. Está aí o expediente, Entón, pódelo ver. está prevaricando. Usted o que intenta Perfecto. entender é que nos estamos enganando. E o único que enganou usted é acusando a un técnico, porque eu non meto os expedientes, métenos un técnico profesional, donde decía. Entonces, mentir, Hai multa ou non hai multa? mentir, Esa é a pregunta. non era unha pregunta, era un rogo. Era un rogo, eu estou me defendendo do rogo. Moi ben, quédame clarísimo. Moi ben, perfecto, por seguimos así mentindo. Os veciños pagando a multa. Sí. En nome do Grupo Socialista, eu, como veciña de Samieira, traía un rogo para que se cumpra integralmente o proxecto do Covelo en Samieira. Levamos dende o ano 2009 agardando por esa remodelación e mellora integral do Covelo. Levan traballando os colectivos veciñais a través da Comisión de Seguimento, que lle recordo que solicitamos a convocatoria urxente da Comisión de Seguimento en maio de 2004, nin se dignou ni a responder, ni, por suposto, a convocar a comisión. Levámoslo interpelando en moitos plenos sobre esta cuestión e só recibimos excusas e largas. Nestes máis de 15 anos vimos como se executaba a pasarela de Raxó, vimos como se executaba a ponte de Samieira. Hai un compromiso das autoridades de portos de que este proxecto se vai a realizar consecutivamente, proxecto en Raxó, proxecto en Covelo. Vimos como se inauguraba, usted lle tocou a honra de poder inaugurar esa reforma integral de Raxó, e agora tócalle ao Covelo. Tócalle ao Covelo. Entonces, en setembro do ano 24, trouxemos unha moción pedindo a Portos a execución deste proxecto. A portavoz do seu grupo comprometeuse a que o goberno local velaría polo cumprimento íntegro deste proxecto de especial trascendencia para Samieira. Os veciños de Samieira poden ver como quedou Raxó, que é un exemplo de como se pode transformar integralmente un lugar. Pero Raxó foi un logro a medias. Foi un avance, pero é un retroceso para Samieira. E os veciños de Samieira son dignos de ter o proxecto que se lles leva máis de 15 anos comprometido. Sabemos que agora propón unha pavimentación no Covelo, un bache, son farangullas para que se contente Samieira con unha pavimentación con 240.000 euros que vai a ser pagado coas arcas municipais nunha zona de titularidade e de responsabilidade de Portos da Xunta de Galicia, e os veciños de Samieira están vendo que teñen un alcalde que non é capaz de facerse valer diante do seu propio partido político que goberna en Portos de Galicia, que goberna na Xunta de Galicia, que non é capaz, por moito que diga, porque agora un alcalde non ten que falar, ten que facer, por moito que diga defender os intereses dos veciños, onde ten que demostrar un alcalde nos feitos. E non ven que se estea defendendo os intereses de Poio, nin os intereses dos veciños de Samieira, incumprindo un ano máis, van 3 anos do seu mandato, ningún só avance por o Covelo, só máis deterioro, incumprindo unha débeda e un compromiso asinado por escrito, un convenio, que é unha obriga formal que hai con Samieira. Repítolle, veuse completado o proxecto de Raxó, agora tócalle a Samieira e Samieira non se vai a contentar con unha pavimentación. Entón, este rogo vai dirixido ao alcalde de Poio, ao grupo municipal, que exixan o cumprimento integral da remodelación
da zona portuaria de Samieira no muelle do Covelo. E este grupo non se vai esquecer e este grupo non vai a permitir que esa cuestión quede nun caixón, porque aquí neste Concello levamos 3 anos e só se escoita falar de que hai unha débeda pendente con Samieira e que hai que facer o convenio integral cada vez que este grupo socialista pon esta cuestión sobre a mesa. E así o vamos a seguir facendo. E a comisión de seguimento tampouco se esquece, nin os veciños de Samieira. Moi ben, escutei aquí no pleno que era unha semana moi mala para o grupo de goberno. Eu creo que a semana mala foi para o partido de oposición. Dicir, están nerviosos porque ora ven que a piscina pode ser unha realidade e ora están nerviosos porque o que vostedes non foron capaces de facer... A ver, se é capaz de non interrumpir, eu parece que lle molesta. Vale, perfecto. Pois os veciños de Samieira, é dicir, conforme levan 28 anos esperando para que se actúe na reforma do Porto de Covelo, logo, nos o que lle podemos decir é que este tranquila, é dicir, nos, como lle dicimos, eu si quere, deixolle falar e eu, é dicir, primeiro me... Primeiro me gustaría saber, cando vin por aí un cartel, que iban a explicar reforma do Porto de Covelo, é dicir, despois me gustaría saber como vostedes, decir, que información poden trasladar, porque a día de hoxe non pasou por ninguna comisión, ni nada, é dicir, supoñemos que alguén lle dixo que o Concello de Poio estaba pedindo financiación na Diputación de Pontevedra, logo escoitan, sabe realmente cal é o nerviosismo que teñen vostedes? O nerviosismo que teñen vostedes é que o que non foron capaces de facer vostedes en 28 anos, o grupo de goberno do Partido Popular, sabendo que Samieira sí que é importante, para nós é importante, e así o demostramos, coa firma das beirarrúas da PO 303, conseguindo un terreo para un parque infantil, con outras cousas que van a vir, e sobre todo, porque vostedes saben que a reforma do Porto de Covelo vai a ser unha realidade. E ese é o que realmente a vostedes lle pon nervioso, que vai a ser unha realidade. E vai a ser unha realidade, se yo dicen nun pleno. Este ano se van a iniciar as obras da reforma do Porto de Covelo. E iso é o que lle molesta a vostedes, que se vai a facer realidade o que vostedes non foron capaces de facer en 28 ou en 16, o que vostede queira. Pero non se preocupe que vai a ser unha realidade. Darellos parabéns cando vexa feitos, polo de agora Samieira só ve fume. Vale. Bueno, moi boa tarde a todas e todos os veciños que nos están a escoitar. Primeiramente, agradecer ao grupo do BNG que nos dé voz, porque parece que os micros escasean, non? Debe ser para que non se nos escoite moito. Este grupo está moi tranquilo, moi feliz. Vostede hoxe vino bastante inquieto, non sei se hai algo na silla que o incomoda. A miña pregunta ven para vostede, non? Falando de banquillos, que falaba vostede de banquillos antes, quería saber se é certo eso que aparece en varias redes sociais que se viu, na que parece que ser que vostede está imputado ou investigado, vale, como se chama ahora, por sacar... Déixeme facer a oportunidade. Doulle a oportunidade de retirar eso, porque senón vamos a acabar no xulgado. Sí, por retirar multas a determinadas persoas. Só estou preguntando se é verdade ou é mentira. Usted contesta e xa está. Se é mentira ou di, é mentira. E todos están contentos. Só lhe fago a pregunta. Non o estou acusando, estoulle preguntando. Primeiro chegou a afirmar, está grabado, conforme que eu estaba imputado, investigado, decir, eu non estou ni imputado, ni investigado, ni nada. Eso primeiro. Non dixen eso. Sí, está aí grabado. Aparece en redes. Non se preocupe que, como está grabado, eu tomaría as accións oportunas sobre a súa afirmación. Ben, en segundo lugar, aquí nadie retira multas a nadie. O que sucede é que actuamos con responsabilidade. E cando o Concello organiza algo, o Concello se fai responsable. E está moi ben que vexan a xente, porque sobre todo a persona afectada, en este caso, compañeiro no seu día da lista de Silvia Díaz. Pero está moi ben que todo o mundo poida ver, porque nós o único que estamos facendo é asumir a responsabilidade. Non estamos justificando nada. Está justificando nada. A pregunta é... Non estamos justificando nada. Entón é verdade. O único que lle podemos decir é que nin o alcalde está imputado, nin está investigado, é dicir, nada. O único que hai é a nós nos piden información e nos a trasladamos. E volvemos
Vostedes igual o único interés que teñen é defender os intereses do xefe accidental da Policía Local. Nos non. Eso é unha afirmación que fai vostede a modo subxectivo, vale? A modo subxectivo. Nadie fala deso. Que vostede afirmou a chegar que eu estaba imputado, imagínese vostede. O que aparece en redes, logo vale? nos vamos a seguir defendendo a liberdade, vamos a seguir defendendo a libertad, que a ningún veciño se lle persiga, porque eu llevo a preguntar a vostede ahora, unha cousa. pregunte. Llevo a preguntar unha quero cousa. que pregunte. Decir, logo vostede está de acordo que un veciño sin formar parte dunha organización sexa sancionado sin tan siquiera ser parte da organización cando a organización a fai o Concello? Non teño información para responder eso. Logo, por eso mismo. Pero a raíz da liberdade, vale, eu voulle decir, por exemplo, que vostede está, vale, acusando a este concelleiro de ser o xefe o que leva unha rede social, vale, amenazando, mandando xente ao traballo, dicindo que eu son o responsable dunha rede social. Eu non teño ninguna rede social, vale. Eso debía caerlle a cara de vergonza, vale. E outro día estuvemos nunha reunión no Pereiro e unha muller nos dixo que usted chamou ao fillo a casa, vale, para coaccionalo, non vou dicir amenazar, coaccionar, porque claro, porque falaba cousas que non lle gustaban, tamén o confirmo, sí, porque non lo dixo, vale. Entonces, o que confirmo claramente é que vostede, vale, ten que ser alcalde, non pode actuar como un hooligan, porque isto parece unha Gestapo, vale, parece unha Gestapo. Un alcalde mandando a unha persona a un traballo dicindo que eu son responsable de redes sociales, vale, de unha página de redes sociales coa que eu nada teño que ver, nada que ver, vale, é lamentable a súa actuación como alcalde, mandando a xente a decir que son responsable dunhas redes sociales cando eu non teño redes sociales, eu teño o meu Facebook público desde o meu, nada máis. É moi triste mandar a xente a coaccionar, a amenazar. Eso non se viu nunca no Concello. E vostede está facendo, non digo eu. Eso hai testigos, hai testigos. O que se viu no Concello, por exemplo, mira, na sede do Partido Popular meteron unha bomba. Hai testigos. Sí, puxeron unha bomba, fíxese. Fíxese o que se chegou a vivir no Concello. Logo, non me diga vostede. Moi ben. Moi ben. Ben, eu quería aproveitar Sí, pero quereche responder ou? Non, creo que quere falar outra cousa. Outro mitin. Ben, en recentes días tuvemos acceso a unha tramitación ambiental do Plan Especial da Seca, donde vostedes prometeron, levan varios anos facendo, na última campaña tamén presentaron diferentes proxectos que iban a crear na Seca un complexo deportivo con pabellón, piscina, pádel, ximnasio e demais. Ora, analizando a documentación dese plan especial, da documentación ambiental que obra na Xunta de Galicia, comprobamos como ese proxecto era absolutamente irreal, como ben decíamos o Partido Socialista, vemos que é completamente inviable, que era vender fume unha vez máis, era engañar a veciñanza, e que a única zona que queda edificable está relegada ao actual estacionamento no frente do actual ximnasio. Entón, vemos como unha vez máis se engaña a veciñanza, como unha vez máis se venden proxectos como reais simplemente con un fin electoralista, e vemos que a realidade, unha vez máis, nos dá razón e se pode comprobar cos feitos como enganaron a toda a veciñanza de Poño, propoñendo, vendendo, dicindo ademais que era un proxecto moi traballado, moi estudiado, que incluso iba a coller agua quente dos hornillos cos que se coce o atún, interpreto en pescamar. Entón, queríamos saber a que se debe este cambio, cando na práctica, xa non falan de pabellón, simplemente falan de piscina, porque evidentemente non cabe, non? E creemos que tampouco é o sitio idóneo ubicalo na zona do actual estacionamento, que vai a condicionar de maneira significativa o desenvolvemento dese entorno, porque o estacionamento que hai boa falta fai. Ben,
lle respondo igual que a anterior a compañera Silvia Díaz con respecto ao Porto de Covelo. Eu creo que a gran preocupación que teñen vostedes despois dos pasos que deu o equipo de goberno é que vai a ser unha realidade a reforma de Covelo e que cada vez está máis cerca a piscina municipal, que es así, levan 28 anos prometendo. Logo, eso que realmente lle preocupa. Ben, quería aproveitar, xa que aquí se falou de varias denuncias e demais, e me gustaría saber si é certo, e quería preguntar ao portavoz do Partido Socialista, si é certo si el de forma voluntaria presentou denuncia por algúns dos valados de peche do percorrido tanto de Entroido, de Nadal. Logo queríamos saber si é certo o feito de que voluntariamente, de forma personal, presentou denuncia sobre eses peches de estrada. A que ese peche se refire? Me pode aclarar? Home, eu estou preguntando para que me aclare vostede, decir, si vostede voluntariamente, calquera persona que nos este escoitando sabe que calquer ciudadano do Estado español ten a posibilidade de formalizar unha denuncia, tanto por si unha persoa desde unha infracción de súa vial, desde unha señalización. Logo eu, a pregunta que lle fago é, vostede de forma personal denunciou algunha colocación de vallas ou algo pechando algún vial? Era para saber si iso é certo ou non. Non, en primer lugar, vamos a aclararlo. En primer lugar, eu non nos respondo a preguntas, e vostedes os que teñen que responder a preguntas, pero eu non fixe ningunha denuncia sobre valado de ningún tipo, nin eu como particular, nin como grupo político, nin moito menos. Non sei a que valado se refire, en que evento ese valado, me pode explicar? Yo estou dicindo que non. Ten turno novo, Rogo, se preguntas a la oposición. Sí. Preguntei e a resposta é suficiente. Moi ben, pois nada. Boas noites e pecha o... Boas noites a todos a corporación e aos veciños que nos estén vendo e boa noite.